Moi boa xente, que tal? Como estamos? Benvidos a un novo programa de O Radar, programa número 50, cuarta tempada. Estamos chegando xa ao final deste cuarto ano de O Radar de Rincón de Daniel. Un cuarto ano que a verdade que está salindo moi guapo, un cuarto ano no que están pasando por aquí proxectos moi interesantes. E hoxe, programa 50, e é curioso, non? Porque claro, son da Coruña, o programa 50, os programas redondos sempre son especiales, non? Porque, programa 10, programa 100, programa 50, tal. E hoxe, casualmente, me estaba dando conta eu antes, digo, hostia, programa 50, eu son da Coruña e temos convidados que, se non me equivoco, a banda, polo menos, é de Vigo, se non me equivoco, ou está fincada en Vigo, e digo, bueno, está guai, para que se vexa que na Coruña somos xente acolledora. Eles, agora fora collas, acaban de estrenar novo disco, un traballo que sona moi ben, levan xa uns cuantos anos dando a turra por aí, dando caña e facendo o que máis lle gusta. Vounos a presentar, están, polo menos polo de agora, dous dos seus membros con nós. Eles son Mano de Piedra, están con nós Fran Álvarez e Nano. Que tal, como estamos, rapaces? Moi boas. Moi boas, que tal a todos? Buenas tardes, ¿qué tal? Encantados, Daniel. Como estades? Que tal? Estamos falando fora de grabación, non? Pero que tal? Porque moitas veces, entón eu creo que comezas conversas entramos en materia e non preguntamos que tal, como estades e joder, sempre está guai saber como estades vos. Yo bien, perfecto, estoy de vacaciones, o sea que imagínate, de puta madre. Maravilla, perfecto. Maravilloso, maravilloso. El no trabajar me hace muy feliz. É que eso, Pois joder. nada, estamos aí, estamos a tope de, bueno, ben, de saúde ben, o demais todo bastante ben, de diñeiro non tanto, pero bueno, eso de sempre. Estamos nada, a tope de traballo, a ver se xusto esta semana esperamos recibir os vinilos, a comezar con un pouco das entregas das reservas e demais, pero con ganas de seguir ca xira de presentación do disco. É que estás presentando este novo traballo que como odio cando vides xente que cantades en inglés e poñedes títulos en inglés das cancións porque non sei falar inglés. Entón, claro, solo simplemente o título xa me dá cousa dicilo, Tales from the Burnt Dalle para House. diante. Perfecto, perfecto. Está bien, y olvídate, yo tampoco te hablo inglés y mira qué gallego te estoy a hablar. Así que mira, que más da. Lo importante es entendernos, así que olvídate. É que realmente a música, estou totalmente certo, eu sempre o defenderei, a música é un idioma universal, dá igual que sexa en galego, castelán, inglés, francés, italiano, catalán, valenciano ou calquera lingua, que cando está ben feito ou transmite de alguma maneira, xa está. O sea, se vai gustar e se mola, mola. O resto xa farás por entender, non? Sí, sí, efectivamente, non deixa de ser unha forma máis de expresión, un arte, o que ten que chegar a patata, basicamente, o sea, ten que expresar sentimentos, neste caso para nós, por exemplo, este último disco, eu penso que personalmente é o disco no que máis se me pon a pel de galiña, no? Isto de que os temas cada vez como que expresan máis sentimentos nosos, como que xeran en nós, pois eso, máis reaccións, que nós tocamos, disfrutamos, penso que se transmitimos eso a xente tamén debería percibilo e sentir cousas, da igual que sexa en galego, castelán, inglés, swahili, checheno. Mira, para poñer un pouco en situación antes de meternos máis en faena a hablar deste traballo, do concerto que xa fixeche, desa xira que vai a vir por diante e todo o que é máis presente, odio esta pregunta, pero últimamente me está gustando facela. O sea, estas preguntas que digo, por que a xente a fai? E eu non sei por que quero facela agora. Quenes sodes en Mano de Piedra? Como vos definiríades? Non sei por que me gusta facela e realmente a odio. É horrible. No sé qué quieres decir. La pregunta es tan amplia como la respuesta. O sea, somos cuatro individuos, hacemos lo que nos da la gana, hemos formado un grupo y ese grupo, pues cada uno aporta X porcentaje que va variando en muchísimas cosas, tanto musical como
aportes personales. Y la premisa principal es hacer lo que nos da la gana, pero pasándolo muy bien. Entonces, si eso cae, el grupo se deshace, se cae. Y se nota, porque vamos, para pasarlo mal, ya lo hago de 8 a 4. Entonces, esto es un disfrute personal, un hobby que se nos fue de las manos. Y bendito hobby, porque tenemos mucha suerte tanto de cuadrar musicalmente con gente que comparte tus mismos gustos musicales, como tus gustos personales de amistad, porque al final nosotros nos metemos en una furgoneta y podemos ser los músicos más virtuosos del mundo, pero a lo mejor podemos odiarnos entre nosotros y eso es algo repugnante, estar tanto tiempo con alguien. Entonces, todo ese conjunto de cosas, pues, pues hacen que Mano de Piedra pues sean principalmente esas 4 personas. Luego hay, por decirlo de alguna forma, satélites, gente que ha sido fiel a nosotros, Anso Sur, gente que desde el primer día estuvo en nuestros conciertos, gente que nos ayuda a hacer un videoclip, gente que nos vuelve a ayudar a hacer otro videoclip, gente que nos ayuda en cosas mínimas y eso hace que se expande un poco más el concepto de banda y ahora mismo pues somos 4 personas más todas esas entes que nos ayudan y hace que esto pues cada vez sea una pelota un poco más grande de manejar. Pero bueno, la premisa principal es nosotros disfrutarlo. Si el que está delante lo disfruta, que se una, bienvenido sea y entre todos pasarlo muy bien. É que importante o que acabas de dicir de grupo de amigos e pasarlo ben como base a un proxecto musical que está comezando ou que leva uns aniños e que se fai non polos cartos, senón por disfrutar dun hobby, non? Que senón, o que dicías ti, meterte a vir de Vigo a Coruña ou ir a calquera outra cidade na que podes ir próximamente ou na que xa estivechedes, que son moitas horas de coche, moitas horas de montaje, moitas horas de prueba, moitas horas de volver, se houvese mal rollo, é que o esfuerzo, como dicías ti, para eso xa hai outras horas nas que se pasa mal, ¿no? Pues que aparte es importante porque eso se nota. Quiero decir, yo conozco a 5 personas y si me llevo mal con esas 5, pues no fluye o algo pasa. Entonces, esas cosas no son fáciles. Tampoco es cuestión de hacer un esfuerzo, pero joder, yo no soy perfecto, Fran tampoco, tú seguramente No, tampoco, todos tenemos nuestras taras, nuestras locuras, nuestras cosas. Y congeniar con gente, con un grupo de amigos, es complicado. Es complicado. Y nosotros somos gente que yo tengo 45 años, ya no tengo paciencia para nada, ya somos cascarrabias. Entonces, bueno, Bastante. hemos tenido mucha suerte en ese aspecto, la verdad. Mucha suerte. Por eso yo sí que me doy cuenta de eso, después de haber pasado por tantos grupos, con toda esa gente me lo he pasado muy bien y tal, pero hemos disfrutado del camino y ahora con este proyecto de amigos, de pasarlo bien, pues lo estamos disfrutando también a un nivel muy grande, la verdad. claro, é que Más profesional, digamos. É que son moitos factores que hai aí, non? Un pouco tamén falábamos fora de cámara, do que custa gravar un disco, do que custa en cartos, de tempo, dos ensaios, os problemas de buscar datas, contactar con salas, con festivales, todas estas cousas que están aí detrás que, lóxicamente, como dicías ti tamén agora, non? Cada un aporta o seu, en según momentos, influirá a vida personal, lóxicamente, pero sen alguén non rema hacia o mismo lado, todos eses esfuerzos, quen os Correcto. fai? Porque non, se fai un solo, é como, joder, estou eu aquí remando para que nadie faga nada, ou nadie apoio ou tal, ostras. A ver, A ver, se falamos... Perdón, dalle, Nano. no, no, es importante el grupo, eso tal como es que lo has explicado muy bien, de ir todos hacia una misma idea o perspectiva, que cada uno tiene sus delirios de grandeza, a mí me gustaría vivir de esto, tengo los pies en la tierra, sé que eso no estamos
no sé, no, o sea, disfrutan, disfrutan. Pero eso, que es un hobby caro, sí. Eh, yo qué sé, pues, es lo que me ha tocado vivir y lo disfruto. Pues sí, gente de nuestra edad que tenga un hobby así de este tipo pues, y no lo tiene, pues seguramente lo eche mucho de menos, algo así, una excusa para salir, para reunirse, para un proyecto, un plan, un plan. Y esto da muchísimas cosas positivas y a lo mejor una o dos negativas, pero la balanza está en el tema positivo muy a muerte. Todos vamos más o menos, uno hace un poquito de más de una cosa, de repente el otro hace algo más. Hay un equilibrio bastante sano en eso. Lo llevamos en ese aspecto, el peso del grupo en general, vamos repartiendo, pero lo llevamos bastante bien. No es una carga que si alguien se agobia, pues se delega en otro, tal, a ciertas cosas. Y bueno, vamos así, girando un poquito. Igual ahí Fran te puede comentar algo más, que él lleva mucho peso a veces de redes sociales, cosas así, de buscar bolos, y eso es un poco coñazo. Y a veces pues le estalla la cabeza, pero bueno, tratamos de tirar todos. Lixeiramente. A ver, tamén no meu caso, bueno, no caso de todos, supoño, todos tivemos proxectos anteriores, bandas nas que, bueno, foron mellor, peor, tocamos máis, menos, máis sitios ou menos sitios, pero para min persoalmente, non sei se para todos, pero para min persoalmente este é o primeiro proxecto no que o traballo considerable, o sea, xa as metas a alcanzar ou o que queremos facer pois conleva un compromiso importante de horas de traballo, bueno, de deixarse un pouco a pel e que ao final entre todos sacamos adiante máis tarde ou antes ou ás veces tardamos máis en, bueno, pues ter, por exemplo, deseños de cartaces ou deseños do packaging, das portadas e demais, que sobre todo isto é o que fai David, o batería, que é o diseñador da banda. A veces pois tarda máis, pero bueno, son cousas que pasan, a súa vida tamén ten máis que facer. Eu a veces pois atoro máis en temas de buscar bolos, porque é un tema bastante complicado, a veces non sale, estamos pois 15 días, un mes sen tocar, bueno, son cousas que pasan, pero intentamos pois tirar de todos, entre todos, rapaces, necesito que me botedes un cabo con isto, que non consigo un contacto aquí, non consigo un contacto lá, pois colle Nano, pois dices, pois vou a intentar falar con fulanito e tal, e, bueno, intentamos sincronizarnos, pero para min iso, o que insisto que é o primeiro proxecto no que o traballo é dentro do disfrute, de pasalo ben, inevitablemente, pero o máis comprometido que tiven ata agora. Joder, que guai, o sea, molame escoitarvos a ambos los dos como estáis explicando, porque se ve que tenéis que traballar, pero sí que se nota esa ilusión, sí que se nota esas ganas, e tengo que dicir ya Nano unha cousa, porque dicía así, non, que é un hobby caro, é certo que moita xente pensa dos músicos, da xente que ten bandas, que carallo fan gastando, mira canto custa unha guitarra. Eu outro día estou falando con dous amigos que xogan ao pádel, e puxeronme a dicir todo o que custa unha raqueta, todo o que custa non sei que, non sei canto, estas que zapatillas, estas pelotas, non sei que, todas estas mierdas, e digo unha cousa, eu, porque son negado para o pádel, son negado para tocar un instrumento, son negado para prácticamente todas as cousas que se poden facer, pero de gastar, preferiría gastar en algo como unha banda e non no pádel, por exemplo. O sea, eu preferiría o vosso. Eres un deportista extremo, ¿no? Tú, ¿eh? Eu son deportista de ir a Riazor a ver o Depor, ir a ver o Vázquez Coruña, de ir ao bar a ver un Barça Madrid, estas cousas, e de coller a Joder, cerveza. yo soy un deportista de la hostia en el futbolín, o sea, el resto me da repelús. Pero a ver, todos los hobbies Son tienen un caros. gasto, es algo de tiempo libre. Los hay más caros y los hay más baratos, pero realmente cualquier hobby lo puedes llevar a lo loco. Sí, Joder, sí. de verdad, el pádel, tío, en el Decathlon yo tengo 2 raquetas de pádel, coño, que valen 20 euros. Una bici te la regala el vecino, coño. Pero claro, si quieres ir como un loco, pues oye, hay bicis de 3, 4, 5.000 euros, o de ahí para arriba. Amplificadores de guitarra. Mira, eso cambió mucho. Desde que existe el digital y que existe Zoman y Harley Benton y esas cosas, mira, por 300 euros tienes un equipo.
Lo que te faltan son ganas y aprender. Y aquí el tema, lo que mola del deporte y lo que mola del grupo es el grupo, es estar con gente La y excu- conocer a a gente y excusa. estar por ahí Mm. al aire libre o lo que sea. El resto, Sí, O mesmo que ir a ver o partido ao bar, que coñeces xente, tal e cual, estás con xente. Básicamente, o final é o mesmo. tal cual. con truanes, más que gente. Mira, como foron os comezos? Porque claro, ahora sí que está neste punto así ilusionado, estás traballando, estás neste punto de que hai moito máis traballo por todo o esfuerzo feito, pero como lembrades esos primeiros meses? Porque claro, imagino que cando xa ver de outras experiencias, ver de outras bandas, como dicíades, mellores, peores, que acaban por X motivos, que siguen por X motivos ou o que sexa, chegades a este proxecto, no voso caso concreto, que supuxo para vos eses comezos? Como os vivíchedes? A ver, voy a empezar yo, Fran, porque la historia es que no es que sea un proyecto mío, pero digamos que igual yo soy el germen un poco de todo este grupo. Eh, mi idea, yo venía de un grupo en el que yo toco la guitarra, yo venía de un grupo en el que yo era solo un guitarrista. Entonces, para mí era muy importante montar un grupo con otro guitarrista y era muy importante quién era ese otro guitarrista. Al conseguir al otro guitarrista, ya todo fue en línea recta. Ya luego conseguí al batería que quería. Y luego, por último, vino Frank, que fue el bajista bueno, que necesitábamos porque no sabíamos muy bien por dónde salir. Y luego el cantante fue una sucesión de ¿nos llevamos bien los cuatro? Sí. Pues uno de nosotros tiene que cantar, porque a lo mejor meter a alguien más aquí es joder la marrana. Y nos salió bien la jugada. Los primeros meses, digamos, fue todo de sonar así con cosas, tocando cosas clásicas, riffs clásicos, sin ser muy rimbombantes, simplemente cuadrando nuestros estilos de la forma más suave y progresiva posible, siendo empezando fácil, luego cada vez complicándolo más. Y fueron meses muy buenos porque veíamos que esto encajaba, pero tanto en lo personal como en lo musical, a una velocidad que jamás he visto cosa igual. O sea, yo he estado en grupos en los que para mí es muy importante que yo no toque la batería, pero que el batería me aporte algo, que el bajo me aporte, que todo el mundo me aporte. Yo no sé si a los demás les aporto algo, pero para mí es súper importante. Por eso el otro guitarrista fue para mí el principal enganche. Esa persona me aportaba muchísimo musicalmente. Y entonces, si me llega a decir que no, seguramente no estaríamos hablando ahora mismo. Dijo que sí, bueno, pues aquí estamos. Pero esos primeros meses todo encajó como un puzzle, pero desde el primer momento de una forma mágica. Entonces, yo creo que eso se sigue notando a día de hoy. A día de hoy, pero ensayando, probando cosas nuevas. Cuadramos muy bien. Yo sé perfectamente, sin mirar a David, al batería, lo que va a hacer. Sabe él perfectamente que si estamos improvisando, pues que él va. O sea, hay un entendimiento musical bastante importante. Y cuadra muy bien y es muy positivo. Sí, sí, La verdad, totalmente. hemos tenido suerte. Sí, suscribo totalmente o que di Nano. Iso, os comezos foron, bueno, como case en calquer proxecto, no, que comezas, pois, ver un pouco como nos entendemos. Eu, por exemplo, neste caso, a Nano sí que coñecía do traballo, éramos compañeros de traballo, musicalmente nunca coincidíramos, nin nos miramos uns aos outros, con outras bandas que tivéramos. Sí que coñecía o guitarrista, a Mano, o guitarrista original da banda, o primeiro que comezou con Nano, sí que de terlo coñecido de xa fai moitos anos, 2003, 2004, xa tiñamos coincidido e tal. O batería coñecíao de velo en outros proxectos, é un batería que sempre me pareceu increíble, un tipo que sempre tocou con moi bo gusto e moi ben, pero non o coñecía personalmente. A movida é, bueno, un pouco o que di Nano, ¿no? de que de pronto nos topamos con que nos ensaios todo encaixaba, todo pegaba. No persoal no musical. Enseguida, penso que comezamos, se non me equivoco mal, a finais do 2016, non sei se foi a iso de
por aí, outubro, 2015, setembro, 2016. outubro, bueno, unha cousa así. A principios de 2017, non sei a que altura de 2017, xa había un setlist para tocar en directo e xa deramos o noso primeiro concerto. E a finais de 2017, se non me equivoco, sacamos o noso primeiro EP en decembro. E xa sacado ese primeiro EP de 4 temas, foi 4 temas que escollemos, ou 3 temas máis unha intro que escollemos, pero que realmente xa había moito máis setlist, moitos máis temas, que moitos deles xa formaron parte do primeiro longa duración, o primeiro disco. Foi todo moi rápido e moi sinxelo, moi sinxelo. A verdade é algo que a min personalmente tiven bastantes proxectos musicales e nunca me pasara tal cousa. E por iso Pero hai maxia. aquí hay una parte importante que es la personalidad musical. Quiero decir, esto es como las Spice Girls. Yo soy el punk hardcore de la guitarra. El cutre salchichero que te hace los acordes a toda hostia. David, el batería, te viene del hardcore puro y duro. O sea, si le dices, vete un poquito más despacio, es un concepto que él no lo Le entiende. explota la No cabeza. entiendes. No, efectivamente, ¿qué me estás contando? Manolo, que era el guitarrista con el que empezamos, es un tío de stoner clásico, de Black Sabbath, de ese rollo setentero, con ese sonido gordo, que al contrario, es un tío que es lento de cojones, pesado y lento. Entonces, y luego Fran es un poco amalgama de todo, es un poco, no sé, le gusta un poco el metal moderno, un poco el new metal, no sé, lo veo más del 2000, 2010, así, un poco ese concepto, un poco ecléctico, que vale un poquito para todo, pero bueno. Y al final, hostia, uno que va toda hostia, el otro que va muy lento, yo que soy un cutre salchichero que, va, venga, tira para adelante, ya está. Y de repente todos son cajas. Tú imagínate que yo me encuentro con 4 personas como yo, o sea, con 3 personas más como yo. Eso sería una porquería. ¿Qué me aporta? Nada. O sea, sería un desastre. Sería Y así por eso, unha pouca por rara. eso catalogar estos discos, de ahí viene. Yo no meto las partes más cutres o las partes más puncarras. No, yo a lo mejor te meto las partes más metaleras porque le damos un poco la vuelta a todo. Fran de repente aporta otro estilo al bajo que no es más su estilo, pero que se siente muy cómodo. David con la batería, pues va más lento, te hace un ritmo no de pop, pero sí, a lo mejor. Entonces, hay una amalgama ahí fantástica. Yo creo que el origen de ese rollo de cómo catalogo yo esto viene de ahí. Pero 4 personas muy diferentes. mola porque, mira, eu iba a dicir, e con isto xa mo confirmaches por completo, iba a dicir que sois un pouco como os Vengadores da música, non? Porque sodes un pouco cada un do seu lado, e creo que é un valor. Eu sempre que veño por aquí ou coñezo grupos, e xa falas cos membros, non? E sabes, incluso en grupos de pop, que dos seus membros son metaleros a máis non poder, pero fan un sonido máis pop rock e tal, e diste, joder, creo que eso, de verdade, como estás a dicirte agora, axuda a que o sonido e o que se faga nun escenario pueda ser mellor por esa unión de personalidades tan distintas, non? De gustos tan distintos, e é como cunha parella, non? Cando unha parella, cando unha parella as dúas partes son iguales, lles gusta todo perfecto, todo aí genial, todo e tal, e diste, ostras, Eso no esto funciona. non sei, e cando ves que un é do Hay que, Madrid, do Barça, do hay que Celta, do Depor, complementarse. La palabra es complementarse. tal cual, tal cual. Si yo soy un desastre y el otro no lo es, pues ya estamos igualados. Ya está, todos felices. Hay que complementarse. Y aquí sumamos todos de una forma bastante Sí, entre os positiva. 4 facemos un músico, máis ou menos. Vamos complementando. Pero sí, ao final esa comparación que dixeche, no, da parella, é un pouco o que me preguntan sempre o tema do grupo e tal, e como le vas a ver o tema do grupo, sempre digo, é como un matrimonio de 4 personas, que se queres que un matrimonio dure, pois se algún ten parella ou está casado, pois sabe como funcionan as relacións entre personas. Da igual do mesmo sexo ou diferente sexo. Pero neste caso, somos como un matrimonio de 4 personajes. Sodes poliamorosos.
Sí. Repartimos e recibimos amor a partes iguais. Como é, por tanto, esta pregunta tamén é moi, igual que a primeira pregunta, me dicían, non é moi amplia a pregunta, moi amplia a resposta, pero tema composición, tema darlle forma aos traballos, a este último que despois xa traemos un pouco máis en profundidade, pero como é para vos a hora de crear a vosa música? Vale, nosotros la forma que tenemos como norma general de trabajar es los guitarristas solemos hacer una base, el riff o ya un tema casi completo, ¿vale? Un tema que solemos hacer, a mí me gusta componer de la siguiente manera, yo hago 3 trozos o 4 trozos, los cuales vamos a llamarle parte 1, 2, 3 y 4, puedes cambiarle el orden, el 4, 2, 3, 1 y cuadra. En base a eso luego jugamos en el local y ya se mete la batería, se mete el bajo y vamos trabajando en eso. Y por último metemos las voces. Las voces, por ejemplo, en este último disco fue lo más trabajado. O sea, ahí tuvimos que pararnos, cada uno tirar el instrumento en una esquina, pararnos con las voces y ver mucho. Y seguramente sean la forma a seguir. Es ese concepto. Seguir así, traer un poquito de casa, grabarlo, enviarlo, que se escuche y luego en el local pues tocar un poquito por encima, verlo un poco, darle un poquito de forma a todo eso. Sí, temos a sorte, en parte, bueno, de ter o equipamento suficiente como para poder gravarnos nun local de ensaio, multipista, bueno, eu son técnico de son, traballei moitos anos en estudio, facemos iso, gravamos, facilita moitas cousas, gravarnos nun local, facer logo mesturas na casa, probas na casa de, bueno, isto como vai así, vai asado, e logo máis ou menos cando temos, como Idina, non temos a parte toda instrumental feita, que non sei se é o adecuado ou non, pero é da forma que facemos nós, que sí que é certo que logo se complica bastante, principalmente porque ningún de nós é cantante, vale? Somos todos instrumentistas de sempre, de toda a vida, vamos, David que, bueno, agora o guitarra novo é o máis mozo de todos, pero David que era o máis novo cando fixemos este último disco, ten 40, o sea, xa que vamos, que levamos toda a vida sendo instrumentistas, realmente cantantes, algún coro puntual ou algunha cousa así, ou en karaokes, pero como en bandas, en proxectos, cantantes nunca fomos. Entón, é algo que nos gusta considerablemente. Entón, sí que este disco ten moito traballo de voces, tamén moitas lágrimas do que nos costou sacar adiante, de que non saían as cousas, de botar moitos ensaios cos instrumentos tirados a un lado, probando a facer gorgoritos, gritos, o que funcionase. E logo, ca sorte de que, bueno, co produtor co que traballamos, que xa é o segundo disco que facemos con el, que sabía por onde tirar, e sabía que facer con esas desafinacións que levábamos do local de ensaio. Tamén vos digo eu, que é un cantante. É dicir, a ver, bueno, é un instrumento máis, claro, é unha persona que sabe manexar ese instrumento. Sí, pero a veces como que se exige moito veces, non? Ou pensas que a voz ten que ser dunha maneira, ten que ser perfecta, ten que non sei que, ou hai que ter estudios a hora de cantar, e ao final lóxicamente, home, pode costar máis se nunca o fixeches, se chegas a este punto, pois xa tendo unha idade, non? Pero é ser capaz de un pouco, pois como facer vos, estades aí, encontrades o punto no que queredes, encontrades a voz no punto que se quere, os coros como queredes, e o importante é que o conxunto de todo axuda a transmitir, porque cantas bandas hai no metal, cantas bandas hai no pop, cantas bandas hai en moitas cousas que cantan, a súa voz posiblemente non sexa a perfecta, pero en conxunto de todo o proxecto diste, joder, sen ir máis lonxe, non é un tema metal, pero xente como Joaquín Sabina, como os meus queridos adorados Estopa, un dos meus grupos favoritos sen ningún tipo de dúbida, non son xente que teñan a mellor voz, e sin embargo o conxunto de todo sirve, é suficiente. Sí, pues, la voz es un instrumento más que no pide, ningún instrumento te pide la perfección, porque pierde la parte sensible, y eso no lo quieres, no lo quieres. O sea,
como guitarrista, te puedo decir que los mejores solos no son los más técnicos. Coges el solo de Prince, el de Purple Rain, y se te caen, flipas. Y son 3 notas. Y lo cantas. Los mejores voces, si no tienen sentimiento, Hmm, hasta luego. Hasta luego. tal cual. Entonces va un poco de la mano. Que hay mucha gente que canta muy bien, sí, pero a mí esto no me aporta absolutamente nada. No. Kurt Cobain canta bien, es relativo. Realmente tocaba y cantaba a su modo, que no es la cosa más flipante, y históricamente es una pasada, es increíble. Entonces, hay gente que lo hace muy bien, sí, pero si no hay sentimiento, aquí tiene que haber todo al contrario. A tope de sentimiento, tienes que sentirlo y aparte eso se nota. Se nota. Si estás ahí recitando o leyendo, no te aporta nada. David realmente es un batería y cantante, las dos cosas. Es cantante, lo hace muy bien y hace con sentimiento y hace las melodías también. Tratamos de ayudar con las melodías y todo eso, que es otra parte muy importante, porque no es lo mismo cantar una cosa muy bien que idear esa melodía de voz, que eso es un chollo complicado. Y a él le sale bien. Yo, para mí, David es un batería y es un cantante. O sea, ahí sí, y cuando hace las dos cosas, pues es un baterista cantante. Mm. Que a mí digo unha cousa, como decía antes, eu sou unha persona inepta a hora de cantar, de tocar, de facer todo, pero a min, eu admiro aos guitarras que cantan, admiro os baixistas que cantan, pero a min a batería como me parece un instrumento complicado de tocar, porque me parece complicado, non sei se é tan complicado, se é moi fácil, non o sei, pero me parece complicado ser capaz de cantar, tocar a batería, facer todo, digo con unha cousa que a mí me mola. O sea, me mola ver e digo, joder, porque eu sei que xa me gustaría mover as baquetas para darlle a dúas cousas como peina por riba e estar cantando ao mesmo tempo. Moi exixente, físicamente sobre todo, porque, bueno, ao final, ti para afinar, ¿no? Que, bueno, é algo que intentamos facer, pero afinar tens que ter un control do diafragma, bueno, control das cordas vocais, para iso necesitas ter, bueno, pois, físicamente estar nunha X situación, máis encollido, máis estirado, como que sexa, pero tocando a batería ao final estás moi limitado porque os movimentos de tocar unha batería, bueno, depende tamén o que estés tocando, pero David ainda en riba, un puto castrón tocando a batería, sin xelo, non toca con delicadeza, mételle unhas boas zoupadas a batera. Cantar e tocar a vez, no seu caso, super exixente, non sei ata que punto alguén máis podería facelo, porque, bueno, sí que hai baterías famosos que fan algo parecido, ou a referencia máis directa que seguro que todo o mundo que sepa un pouco, que coñece un pouco de bandas de metal e demais, que lle vira a cabeza Brand Taylor de Mastodon, pero tamén vemos que en directo, bueno, por menos personalmente xa os vin pois 3-4 veces en directo, son seres humanos e tamén desafinan, porque é moi exixente tocar a batería e cantar, non o fan perfecto. Pois, bueno, no caso de David é o mesmo, que el, joder, que notase que hai veces que ao final do concerto mellor pois está cansado físicamente, xa non controla tanto pois o mellor o diafragma, as cordas vocais o que sexa. Técnicamente non tampouco controla moito de cantar, fago o que podo, pero sí que, vamos, super loable o traballo deste dominio. E ollo, que moitas veces sempre se di non que os bateras e os baixistas moitas veces en bandas son os máis menospreciados, os menos visibles, os que menos se teñen en conta, e aquí, polo menos, no caso de David, no caso da batería, sen dúbida hai que telo en conta, non? É que sempre hai pouco ese meme de os baixistas son aí, están ocultos, os baterías non son importantes, e aquí, xa só sexa porque canta, no seu caso importante, como todos aportades vocalmente, pois tamén, non? Todos tes esa importancia fora dese meme. En Denriba ten a furgoneta e o diseñador das portadas e os cartaces, entón, pois A ver, para nosotros eso también es un sello nuestro, es algo que nos distingue. Tenemos un batería que es un fenómeno y que canta. Si por nosotros fuera,
estaría en primera línea en un festival. Quiero decir, cuando montas los amplis, montas todo, si por nosotros fuera, él estaría en primera fila y nosotros detrás. Porque el batería es lo que tú dices. De tropecientos millones de grupos que conoces, el batería, ¿quién coño lo conoce? A no ser que sea una mega estrella. No lo conoce ni Dios. Y el llevar esa persona que está detrás adelante, que es más que merecido, porque hay un montón de grupos donde el batería hace absolutamente todo, todo. O sea, te hace a todo, las voces, las guitarras, luego lo reparte en, el grupo, pero hay un mogollón de grupos que el peso cae en él y están ahí, pues sí, muy menospreciados y al final es una forma nuestra también de reivindicar esa persona que está ahí al fondo, que para nosotros no está al fondo, para nosotros debería estar delante de todo, que es el principal, sinceramente, yo sé cómo toco mi instrumento y cada uno lo sabe. Yo creo que David es el mejor músico del instrumento que cada uno tiene. O sea, creo que él como batería es muy, pero muy bueno. O sea, tiene un nivel muy alto. Y me gustaría reivindicar esa posición que tiene él de fenómeno, pues ahí en primera fila y no pues yo, que por el mero hecho de tocar la guitarra, pues tengo que estar delante. Pues yo rechazo eso y quiero que esté David delante de vez en cuando, de vez en cuando. De feito, Sin más. Y es algo que nos gusta, que David sea el cantante y que sea el batería y reivindicar esa posición que tiene. de feito, li outro día, non sei de que grupo, nin que facía ni nada, pero li en Twitter a alguén dunha banda que facía un pouco un discurso cercano a isto, que dice un pouco que parece que todas as bandas que teñen que presentar as cancións sempre o cantante, sempre a persona que está aí como máis visible e que lle mola cando hai proxectos, por exemplo, que tamén, non? Que a veces unha canción a presenta o baixista, outra canción a presenta o guitarra, outra canción a presenta o batero, outra canción a presenta o cantante, e que, home, se se quere, non? Porque a veces a xente da banda non quere falar e xa está, non? Pero que falar un pouco da súa experiencia en outras bandas que como que sempre ten que haber solo unha figura que teña protagonismo e non ten por que ser así, non? Se quere repartir e non hai nadie que teña medo dos focos, pois tamén mola ese reparto e que todos pois teñan peso de cara ao público e que, por exemplo, eu vexa a mano de piedra e diga, vale, sei quenes son todos os membros, sei o que fan, non hai nadie que eu sinta que de menos, un pouco que estamos a falar nesta conversa polo de agora. Eso es lo que debería ser en cualquier grupo. Porque si no, sería Nano y los mataos que tocan conmigo. O me llamaría Sergio Dalma o Alejandro Sanz y contrato a lo que sea y es mi show. Y mando yo y hago lo que me da la gana. Esto es otra cosa. Esto es un grupo donde cada uno tiene un porcentaje va a hacer lo que quiere. Que si uno es más tímido y no quiere hacer esto, coño, pues no pasa nada, ya lo hace otro. No, sin Claro, sí, sí, problema no, ninguno. Para aí está pasarlo claro. mal, no. Y punto. Cero dramas con esas cosas. Totalmente. Mira, vos preguntaba un pouco por como foron os comezos e eu creo que agora me valoredes dende eses comezos, dende esos primeiros meses no que todo iba funcionando, no que a vosa unión foi moi rápida, vos ibades conxuntando moi ben como dicíades, pero se botades a vista atrás e agora botades no punto no que estades, en que evolucionaxedes máis? En que cambiou o grupo? Cal é a melloría ou como vos sentides agora despois deste tempo? Principalmente o que xa comentamos un pouco antes, penso que o que máis evolucionou clarísimamente foi o tema vocal. De comezar a probar, a ver quen podía cantar, que ao final tocou yo batería, porque era un pouco que cantaban todos os ensaios, puñas a tocar versións, tengo unha memoria brutal para o tema musical, este carallo, tanto cantaba, e dixemos, pues, va, cantas ti, é o que hai. Evolucionou moitísimo, penso que sobre todo o tema vocal, a diferencia entre o anterior longa duración e este é moi considerable. Nos particularmente nos nosos instrumentos eu penso que tamén evolucionamos, pero sobre todo o tema vocal é o que máis creceu. E cal foi a toda agora ese concerto? Porque creo que todos os grupos en algún momento tedes ou terán, se non tiveron, ese concerto no que vos dades conta
de que a cousa vai pa diante. Eses días que distí, joder, fixemos isto tan guapo que vamos ir con todo. Hai algún que vos marcas especialmente a vos? Supongo que algún concierto de los primeros, de acabar el concierto y decir, joder, qué bien me lo he pasado. Oye, qué bien sonó, ¿no? Que todo guay. Y que te venga una persona, no tiene que venir más. Una persona y decir, tío, esto es la polla. O sea, esto es guapísimo, me ha encantado. No os conozco de nada, no sé quién eres ni cómo te llamas, pero esto me ha encantado. Eso. Supongo que eso sería un poco la chispa de, hostia, no de creérnoslo, pero simplemente de disfrutarlo ya de otra manera. De, oye, yo esto lo toco para mí, pero obviamente, si a los demás les hace feliz, pues oye, mejor que mejor, ¿no? Entonces, bueno, pues claro que es un subidón, es un punch. Entonces, bueno, pues se agradece mucho. Sí, sí, eu penso Yo tamén creo que que sí. o directo é o que máis, bueno, non somos unha banda de directo principalmente, Uh -huh. iso hai que dicilo, custanos tamén gravar e tal, pero é o directo. Compoñemos facemos discos para tocar, basicamente. O fin da banda é tocar. E, falando do tema de directo, penso que tamén algo que marca, que sempre é un punto de inflexión, é no momento tamén que miras entre o público a xente cantando os temas. Para min é algo que, vamos, que me Bueno, chega totalmente a patata e que te xa dis, hostia, vale. eso es un sueño. Eso es un sueño. Estamos chegándolle a alma a alguén, sabes? Que algo que ti fixeche dende dentro, que estás expresando algo, o que sexa, ben, algo bonito, algo menos bonito, pero que estás expresando algo e de repente hai alguén que sabe a letra e que está sentindo que o ves cantar e, bueno, pois iso é para mí un punto de inflexión importantísimo. Eso No no momento que tiene ves nombre. iso. Eso es una sensación que no tiene nombre ninguno. Es como te sientes como los Guns N' Roses, ¿sabes? Yo qué sé. Como una superestrella. Que vas a un concierto y de repente llega alguien eh, con la música nuestra puesta en el coche o algo así. O sea, no nos da la hora. Claro, é que é un pouco o final Perdona, ¿estás escuchando al Sí, perro? No. sí. Espera, que ya lo mando. Non te preocupes, non te preocupes, que logo a cortes. eu digo unha cousa, por estadística de todos estes anos que levo facendo isto, cando aparecen animales, gatiños como xa vi que estaba somando por aí, ou hai canciños que falan e están por aí, son as mellores conversas, O sea, que aparte non é moi molesto tampouco, o sea, que non hai... O meu se abro a porta igual me entran. Por lo menos 4 gatos entran por aquí, pero é que senón non me van deixar facer nada, é mellor que se queden fora. Non hai fallo, pero dicías agora algo que un pouco ao principio falábamos de que hai que ter amizade, hai que ter bo rollo, hai que estar conxuntados para que merezca a pena, e un pouco isto que estás a comentar tamén é desos premios, non? Non vas a ser rico, ou é difícil ser rico no mundo da música, pero, joder, ver que vas a unha cidade, que haxa 10 personas, 20, 100, 300, o que sexa, pero que dentro desa xente que hai, cantan os teus temas, que o que facedes vos no voso local, que o que facedes vos por hobby, o que dices agora, que alguén responde e canta e o vedes, ten que ser unha sensación, como dices, tan bonita que, oye, É unha pasada. lóxicamente, sodes os putos Guns N' Roses, por exemplo, nese momento. É así, Sí, porque, joder, No, correcto, correcto. Yo mi sensación totalmente. soy una estrella del rock. é que ten que ser moi Y lo bonito, disfruto, joder. claro que lo disfruto. Ten que ser Sí, bonito no, porque, es increíble eso. Es porque increíble. o mismo, Gente que te pide, ¿me firmas esto? O te haces una foto conmigo. Yo lo primero, ¿a qué? De verdad, yo me hago una foto, lo que tú quieras. Pero pues se ve que hay gente que sí, que le gusta, la verdad. que guai, que guai. O sea, sin dúbida de que eso ten que ser brutal. Ou dame el selis, dame la púa. Tal cual, tal cual. Que Tú queda. imagínate, es que piénsatelo en un momento, es que te hace sentir, ¿no?, como un superhéroe. Que es, yo a veces pienso, ostras, la gente está mal de la cabeza, o no sé, pero sí que yo también he ido a conciertos tal, y me lo he flipado y, hombre, mola que haya un contacto con esta gente. Hombre, Nosotros somos súper cercanos. Ostras, si te gusta y quieres hablar con nosotros de lo que sea, pues bienvenido sea, claro. Si a nosotros nos encanta el palique, ya ves. O sea, eu digo unha cousa, eu non vou aí aquí de hipócrita, a mí me flipa ir a concertos de xente moi top, me mola ir a sitios nos que veñen a tocar grupos moi top, escoito moita música de grupos que teñen miles e millóns e millóns e millóns de ointes,
Pero é certo que sobre todo un tempo para aquí, de feito eu fago este proxecto a raíz un pouco do meu gusto personal, a min ir a unha sala na que acaba o concerto, unha sala que está chea de 100 personas como cando salas como a Filomática na que estiveches vos ou a Radar ou calquera sala de que hai por Galicia, non? E ir a ver un grupo que haxa máis menos xente, pero ver esa cercanía, acabar o concerto, poder acercarte, porque a min me gusta, eu son dos que procuro acercarme na que sea, oye, moi bobolo, sabes? Se me gusta acercarme e dicir, me gusta comprar, se hai merchan e podo comprar nese momento, pois me gusta apoiar co merchan e dar ese cariño porque o que falábamos, non? Costa moverse, se costa sair da túa cidade, costa facer todo isto, pois joder, pois dicilo, e a mí me flipa ter esa cercanía. Despois ves proxectos que seguramente algún dos vosos fans pois desos primeiros que vos apoiaron, que estaban con vos, e agora ven que seguides, que xa estivechedes en moitos festivales, estivechedes en moitos sitios, e estás como está, e ves que a banda crezca, máis menos, non? Pero que a cousa evoluciona, pois tamén é moi bonito ver eso de esa cercanía, como a xente pois vai evolucionando e a cousa mellora. Ujú. Sí, sí que é certo, sí que é certo. É moi ben, moi ben. A ver, una parte de lo bueno de las salas, cualquier grupo de estos grandes, te hablo ya, yo que sé, Iron Maiden o Metallica, pues esos grupazos, en todas las entrevistas siempre sacan el mismo punto. Echo de menos tocar en salas por la cercanía con la gente. Todos los grupos quieren llegar a tocar en estadios, pero coño, cuando llegas y echas de menos lo otro, cuidado. Nosotros disfrutamos del camino y lo que he dicho muchas veces, si tú vas a ver un grupo, acaba el concierto y se están por ahí recogiendo, tomándose una cerveza y te ha gustado, pues vete y se lo dices. A mí, ¿a quién no le gusta eso? Pues ve, seguramente te caiga una birrita de gratis o algo así, o alguna cosilla. Aparte acabas de facer unha comparación que un pouco cando ti eres neno e dis, quero crecer, quero ser adulto, quero dejar de ser niño, e empezas a crecer, e xa non precisamente chegar a 20 anos, senón xa con 15, 16, empezas xa cos problemas dos estudios, de non sei que, decidir que facer, e dis ti, ai, pois igual volver a ter 8 anos Igual sí. e non ter que facer nada e só disfrutar da vida e non preocuparse de nada, pois igual molaría volver, non? É un pouco esa comparación. Pues sí, pues tal cual, tal cual. Siempre Sí, sí. estamos dando vuelta para atrás, efectivamente. Mira, vamos a falar xa un poquinho máis en profundidade deste Tales from the Burnt House. Cada vez teño mellor inglés, unha cousa loca. Maravilla. Falas inglés, ao final da entrevista se falas inglés. Oye, pois igual, mira, That's English. cada música que escoito en inglés procuro ver series moitas veces en inglés, pero de feito a miña parella é filóloga inglesa, o sea, quero dicir, é como debería falar inglés, pero en casa de herrero, cuchillo de palo, ¿no? Como No, como se dice. quien debería es él, non ti. Pero eu debería ensinarme, ¿no? A José lle tiña que pegar, joder. No vale eso. Pero non teño paciencia, pero mira, este disco, que encontramos nel? Como a xente que todavía non escoitou, a xente que incluso que pode que non vos coñeza e vos queira descubrir agora a raíz deste traballo, como convenceríades a esa xente para que entrase nel? Que hai? Eu penso que hai algo para calquera persona, o sea, xa penso que é un disco que está feito moi aberto, o sea que tes que se, por exemplo, eres fan do metal ou do rock, vai a collelo ca mente totalmente aberta. O sea, escoitao con ca mente aberta, non te peches a nada, porque non o facemos. Está feito, fixemos o que quixemos, misturamos o que nos deu a gana, pode ser que o mellor digas, pois sí, ten un toque progresivo, porque é o típico, ¿no? que mesturas un monte de estilos, de cousas, pois eu penso que é algo que un disco debería, ou que podería gustarlle case a calquer amante do rock, do metal, o mellor xe non tanto do pop, pero bueno, tamén hai moita melodía, moitísima melodía neste disco comparado co anterior. Pues outro día, bueno, nos fixo bastante gracia que estábamos de camiño, non recordo se estábamos de camiño, non sei onde estábamos, na furgo, e que nos chegou un WhatsApp da irmán do batería que estaba grabando no coche, que estábamos sonando nos 40 principales. En Vigo, pero bueno, nos 40 Sí, pero, oye, non deixas de ser os 40 principales. Pero nunca
eu penso, non sei, mellor sí que sonamos, non nos enteramos, pero penso que nunca sonamos no Maquetón, nos 40 principales, porque non somos unha banda de metal, joder, non somos unha banda dun estilo que funcione, sobre todo porque os nosos temas son moi longos, non facemos música radiofórmula. E bueno, parece ser que sonamos aí, entón eu penso que, bueno, este disco é moito máis accesible a moita máis xente. Non significa que nos vendésemos, nin que nos ablandásemos, nin nada, simplemente que quixemos probar cousas novas, estamos aprendendo constantemente, probando cousas novas constantemente. E saliu algo así, non sei, penso que sí, que sería algo que podería escoitar moita xente, e que a mente totalmente aberta, e que se deixen levar, sen máis. É que, mira, ese cambio, non? Ou ese un pouco apertura ou ese estilo ahora que tedes aquí, que dicías ti, non é que nos vendésemos. E eu, unha cousa que sempre defenderei é que os grupos que, sobre todo, sois autoxestionados, que facedes todos vós, que facedes porque queredes, eu sempre defenderei que a min se un grupo de faime un dark metal, unha cousa moi extrema, e despois o seguinte disco quere ir algo moi melódico, moi tranquilo, home, gustará máis a xente, gustará menos, haberá fans que deixen de escoitalo e todo o que queiras. Pero tedes a total libertad para facelo, porque ao final sodes os vosos xefes e ao final, que sodes 4 personas que tedes os vosos gustos, como dicíades antes, e ademais, a xente evolucionamos e a veces, pois, oye, neste momento apetece Sí. facer unha cousa e punto. E moitas veces a xente critica bandas por facer un cambio de estilo ou tal, é que se venden. No, igual é porque lles apetece. Que sexa un sonido máis accesible. Bueno, pois lles apetece, porque co tempo que levades vos, hombre, a quen vos ides a vender? Quero dicir, vos chegou unha discográfica que vos pagou 20 millóns de euros para facer o disco? Pois non, o facedevos porque queredes. Pois punto, xa está. Sí, bueno, a ver, hai moitos exemplos na industria destas cousas. Se collese a discografía de Opeth, por exemplo, fan o que lles dá gana. Pareceme increíble que fan o que lles dá gana sempre. Cando tocaron no Reso fai, non sei, 2022, por aí, fixeron un setlist que para xente que non coñece ou que non escoita a música progresiva e demais, que era de masticar, o sea, xa era complicado de escoitar. Aos que nos gusta un pouco ese tema, pois sí que era que o levábamos, pero eu entendo que hai xente que non lle gustaba. Sin embargo, Opeth pois ten outros discos ou ten outros temas que son moito máis cañeiros, moito máis levadeiros, máis estándar, máis así. Steven Wilson, por exemplo, con Porcupine Tree, pois ten un estilo máis progresivo, pero máis roqueiro, máis cañeiro, e logo ten o seu proxecto en solitario, pois que é máis melódico, porque lle apetece e porque pode facelo, porque é un músico increíble. E ao final, non sei, hai que respetar que cada un ten, tamén todos nós temos sentimentos diferentes durante todo o día, durante toda a semana, durante todo o mes, durante todo o ano, durante toda a vida. De repente ti este mes pois apetecete estar máis tranquilo, outro mes apetecete pois liala máis, ir máis de festa, pois é un pouco así. Ao final a música é o que decíamos un pouco ao principio, son sentimentos, queremos expresar sentimentos. Tal cual. Tal cual. Dices tamén que ven o lanzamento acompañado dun vinilo. Sí, vinilo, CD, un casete, que xa está case esgotado. O vinilo chegará agora porque, bueno, un pouco de retraso na fábrica. Sí, xa no anterior traballo xa fixemos, bueno, unha autoedición, coedición que lle chamamos, que é un pouco, sexa de ser unha autoedición na que diversos pequenos selos nacionais apoiaron un pouco a edición, pois collendo copias para eles, non? E logo pois vendendo eles polas súas canles, nos seus postos de merch e demais. É o que chamamos un pouco coedición, pero é unha autoedición, porque realmente aí non chegaron eles e dixeron pagamos todo, non pagaron nada. Eles colleron as súas copias e venderon, pero ao final non deixa ser un apoio, porque o disco vai a dar moito máis alcance que se o vendemos solo nos nosos concertos. Ao final eles están a movelos ou facendo intercambios, non? Un pouco na escena underground hai moito ese tema de intercambios entre pequenos selos e os underground. Neste caso pois foi igual, e sí que é certo que intentamos disparar así, igual moi alto, baixo para baixo enseguida a bala, porque non conseguimos chegar
a selos medianos, tratamos de falar con algún selo a ver se o produto interesaba, pero é difícil, non? A industria está moi complicada. Ao final, as empresas que viven disto, unha empresa, un selo como empresa, é unha empresa, ten que xerar diñeiro, porque ten empregados, ten que pagar unhas nóminas, ten que ter unha serie de beneficios, porque senón non existiría esa empresa. Entón é normal pois, que eles aposten ou invirtan o diñeiro en produtos que nos que ven un retorno económico. Neste caso, pois, un selo xa mediano xa espera que a banda teña pois, X mil seguidores, X mil escoitas en plataformas digitais, que xa teñan o mellor unha axencia de booking, un manager, cousas que, bueno, que xa nos quedan un pouquiño lonxe todavía. Esperemos que algún día podamos chegar a ter algo diso, pero sí que é certo que non foi posible. Tiramos na mesma fórmula, ao principio só queríamos sacar vinilo, e o casete, bueno, o casete é un caso especial. O casete foi un selo dunha persona que temos moito cariño, Maciek, que de Polonia, que foi o único selo que cando fixemos o anterior traballo, nos contactos que fixemos para topar selos que nos botasen unha man, foi o único que dixo que sí, dos poucos que responderon, pero o único que dixo que sí internacionalmente falando. Realmente non investigáramos moito de que iba o selo, simplemente buscamos contactos de selos e enviamos un pouco correos e demais, e dixo que eu solo edito casetes. E dixemos, por que non? Pois veña, adiante. Pero non son casetes, solo casetes. É un rapaz que fai uns traballos artesanales incribles, podedes todos mirar nas nosas redes sociais que temos fotos subidas do traballo do casete. É unha pequena obra de arte, porque a verdade é que é unha pasada o que fai este rapaz. Viene por aquí. Aí, ese é o anterior xus, non? Sí, o anterior. Pero, Este es bueno, o novo é moi similar. Non sei se teño por aquí Qué algo. guai. Tengo por aquí yo, hombre. Mira, ya está. Este es el nuevo. Este é o novo. Que guai. Bueno, é unha pasada porque, bueno, ten o deseño da portada que fixo David, ten o cruño aí en cera, no? 3 Moons Records, chamase Es una locura. Es un trabajazo. É unha pasada, increíble. non é un casete, solo un casete. Claro, é que eu, sinceramente, me esperaba, pois, eso sí, o casete, pois, serigrafiado e tal, e a súa caixinha, así un pouco básica, pero, carallo, o packaging é guapo. Es una echada por fuera. Da casa queimada, as cinzas, da The Barn House, aquí están as cinzas que lle meteu. Increíble o deste rapaz. Que bueno. Bueno, é un máis non como soporte físico, porque, bueno, a calidade dun casete a que é, bueno, pues que temos xa unha idade, xa sabemos como vai o tema do boliví, que os casetes, a calidade, bueno, é a que a do casete, pero é máis por, bueno, a xente que quere ter un recordo, que lle gusta a banda, ou que realmente lle gusta a edición, polo formato, a compra. A verdade é que temos todo prácticamente vendido. Eu teño aquí unha pendente de entregar, debe de haber como unha ou dúas máis. Todo lo analógico vuelve con una fuerza eu gigantesca. digo unha cousa, neste punto no que estamos, vos non o vedes, aparte, a cámara na que me estás vendo vos é un pouco mierda, se ve fatal, pero e a xente que me ve na miña cámara que teño outra aquí pequeniña, tampouco vai a ver agora. Pois detrás miña teño un tocadiscos que agora cambiei outro e xa pasei do típico tocadiscos de mierda, estes maletíns que custa 40 euros, agora xa metinlle unha inversión maior, estuve empezando a coleccionar e a ter vinilos que me molan, vinilos míticos, vinilos de bandas actuales, e eu prefiro, sinceramente, se teño que comprar ou vou comprar algo dunha banda, a máis sobre todo unha banda local, non? Unha banda emerxente, unha banda que sexa cercana, eu comprar o típico CD, que simplemente o CD é o CD coa serigrafía ou unha caixinha básica, eu prefiro gastar os cartos nun vinilo que teña un packaging guapo, ou, por exemplo, a cinta, porque total, compras un CD, no coche non tes un descoitalo, porque os coches de agora xa non teñen un lector de CD. Na casa... Bueno, o meu tamén ten, o meu todavía ten, pero... Sí, o meu é dos poucos que tiñan, sí. É difícil non ter. Na casa tampouco é moi difícil tamén seguir tendo onde poder escoitalo. Os ordenadores, por exemplo, agora os portátiles xa non traen tampouco, tes comprar un externo e tal. E eu digo, eu prefiro comprar pois o cassette, vale, teño un descoitalo? Non, claro que non,
pero teño algo especial, teño algo cun diseño guapo, teño algo que para poñelo na miña estantería, para poñelo nunha zona, pois é bonito de ver É un valor engadido, dende e logo. mola máis facer algo así. Se te metes A aos ver, gastos, facer todo, algo así. todo el tema analógico es otra cosa. Estamos acostumbrados a Spotify, todo eso. Eh, y el rollo inmediatez. Aquí lo que mola es el sentarse. Tú me acabas de decir que te acabas de comprar, que tienes unas cintas. Yo tenía unas cintas y no tenía dónde meter. Pues nada, poquito a poco, vieja escuela. Ah, Y es así, teño, es así. Ahora ya recuperé el equipo antiguo de mis padres y todo eso. Y es sentarse, o sea, toda la orquestación, te sientas, sacas el vinilo, lo colocas, pones la aguja, el casete, lo pones ahí, que ya lo pones y te da un poco de asco poner el casete, le das al play y mola mogollón. Estás ahí, pues eso, lo que dura la cara, pues yo qué sé, 20 minutos o tal, te tomas algo, tal, tranquilito, es ese proceso. e, e, Y o, la escucha, e o ben que te lo o escuchas. ben que sona ademais. Eu, por exemplo, eu aquí o meu equipo ahora xa teño uns altavoces un poquinho mellor, xa teño un toquesco que teño unha Claro, agulla poquito xa a de poco. máis cartos, pero teño un colega que xa non me aquí a veces máis veces na canle que os amantes da música se entran na súa casa flipan porque ten un equipo de sonido da hostia, o sea, cada pouco vai cambiando, mellorando, ten un tocadiscos da hostia, ten todo un equipo para escoitar cintas, para todo, para todo, para todo. E eu vou a súa casa de vez en cando e facemos dúas cousas. Primeiro sesión de películas, poñemos aí películas e demais, e depois facemos unha sesión de poñernos algún que outro vinilo. Ti escoitas, por exemplo, nunca se me olvidaron dos primeiros vinilos que escoitei ali na súa casa, foi o de Amy Winehouse, o último que sacou antes de morrer. E claro, ti escoitas esa voz que ten esa muller e ese instrumental que ten nese traballo, ou escoitas pois esos altavoces, nesa calidade que ofrece o vinilo, e a min voloume a cabeza. A min nese momento dixen, eu quero ter o meu tocadiscos, quero ter a miña posibilidade de poder disfrutar a cousa, e me pasa a min, agora poño un destopa, por exemplo, que vos nomeaba antes, e o poño no tocadiscos, e o poño no Spotify, mesmo os altavoces que os conecto a través do Bluetooth e demais, non ten Claro. nada, nada, Nada. nada que Eso ver. no tiene nada que ver, pero hasta los vinilos remasterizados cambian mucho. Cambian mucho. De repente, yo tengo alguno por ahí de Megadeth, que estoy acostumbrado a escucharlo en CD, o sea, de toda la santa vida, y me lo encuentro en vinilo, me lo compro y digo, pero esto es que tiene bajo, Megadeth, que hay un bajo aquí tocando, que no se escucha en el CD, que es como otra mezcla. Y no es que a mí me gusta más, pero lo que me gusta es eso, que coges el coso, el libreto, estás así viéndolo de adelante para atrás, te lo lees todo, no sé qué. Todo ese concepto de estar un ratito sentado y disfrutarlo a fuego lento, para mí es lo que me mola. Ese Luego, pegar ese obviamente, frenazo da vida, ¿no? De deixar ahí está. de ter unha Ahí. vida de todo, a toda hostia, con consumo excesivo de todo, de información, Hay que de buscar ese ese momentito. momento Ese de decir, momentito. no, para, frena planeta, que me voy a sentar no sofá, me voy a poñer un Cervecita, disco. un disquito. Bueno, non está Tal. patrocinada a entrevista por Estrella Galicia, nin No, a Vulcra tampouco. Por sempre, allá. aproveito, no, no, aproveito a ocasión que Estrella Galicia, o digo moitas veces, tampouco vos pido tanto. Me mandades unhas cantas cervezas a min, mandades unhas cervezas aos invitados. As bandas, E pouco encantados, máis, sí, e sí. con eso vos facemos un pouco de publicidade. Ten que dicir, Moi fans de Estrella Galicia, verdade? Eh, Hai que dicilo. Me llamo Nano Por si y acaso. puedo ser endorsado por Estrella Galicia, por Ron Brugal, Pampero, lo que sin problema, queráis. Soy verdad? un mercenario del alcoholismo, no hay ningún problema. Non hai... Hola, soy Nano, soy E alcohólico. No quiero estar endorsado por Marshall, ni Fender, ni cosas de esas. No, no, Estrella Galicia, que es lo que Mira, consumo, eu houve y unha esas conversa cosas. aquí cun rapa daqui da Coruña, Brian de Palma, que aparte de ter o seu traballo, bueno, colabora con Jagger, e me trouxe unha botella, a fixemos aquí na miña casa presencial e demais, trouxe unha botella e dixome, joder, tío, tal, como estou colaborando con eles, que che parece se poñemos a botella aquí que se vexa e nos tomamos uns chupitos durante a conversa e dixenlle eu, o que quede, se queda algo, é para min. Dixome, sí, eu. Pum, botella aquí en primeiro plano, cada 2x3, chupito para diante. Acabamos como acabamos, tamén é certo, pero dixen, me vas a dejar a botella, o sea, vos me beber a botella de Jagger sen problema ningún. Sí, aquí está, chico, non hai problema ningún, suficiente, me sirve. Xa está. Pues venga, Pequenos placeres da vida. Pois iso que quede el mensaje. é o que hai que recuperar. Hai que recuperar un pouco
vivir a vida. Bueno, pegar un frenazo e sentarse na casa. Eu A ver, que xa, todos dende fai tempo, bueno, teño a sorte de que usamos. o meu traballo tamén é un traballo bastante relaxado que me permite, bueno, ter un pouco de liberdade de poder tocar ca banda, de poder ir a dar concertos, e se podo pedir días e demais. Bueno, teño bastante marxe, e tamén me permite desconectar. E chegar a casa, que realmente, bueno, as semanas son bastante atarefadas, porque entre ensaios, concertos e demais, ao final tampouco que pares moito, pero cando paro. O sea, é que moitas veces agora xa nin siquiera vivo no centro da cidade, que vivo un pouco máis tirando hacia de cara ao monte, case no monte, e quedo na casa. Póñome unha peli, e tamén recuperei bueno, ainda que entre comillas é digital, non, pero recuperei ese formato físico de comprarme as pelis. Está moi ben ter o Netflix tamén, ter todas estas caralladas de streaming, Claro, todo eso es pero complementario. tes como millóns de pelis e de oferta de contido, pero ao final estás media hora ou unha hora dando para arriba, para baixo, isto tal, isto sí, isto non, e ao final dixen, mira, quero volver a ter pelis. Comprei un reproductor e comecei a mercar pelis de novo. Ese momento de decir, poñeme o disco, dáse tal, bueno, e a calidade que non ten nada que ver, evidentemente, tamén, igual que co É unha vinilo, gozada, co formato físico. todo Nada que eso ver, é absolutamente nada. unha auténtica gozada, que de verdade, a min toda esa liturgia do vinilo, de poñer o vinilo, Eso. limpiar, quitarlle aí non sei que, poñer, sentarse, cervecita, la velita, me gusta poñer tamén a veces unha velita así, como así medio tal sentadito aquí na silla, acaba, das a volta, postar, mola moitísimo. O voso no Bandcamp, non? Se poden adquirir, se non me equivoco. Sí, estiveron en pre-order cando lanzamos o primeiro adianto do disco, e agora xa se poden adquirir. Comezaremos a enviálos xa, supoño que igual mañán xa nos chegan o que son as unidades, comezamos xa a enviálos a partir de mañán, quen o queira, senón nos nosos concertos tamén, que se aforre tamén os cartos dos gastos de envío e demais, os venderemos, evidentemente. Teremos tamén, faremos unha pequena tirada de CDs, un pouco porque hai xente que non lo pide, non é moita xente. Tampouco vamos a facer como no anterior disco, fixemos unha tirada bastante amplia de 500 CDs ou así. Faremos unha tirada pequeniña de CDs. E logo tamén para enviar algún medio, porque hai radios que hai todavía pues, que ainda piden os CDs. Logo non sei se realmente os pinchan ou non, pero bueno, piden, non hai problema. Tampouco é unha inversión moi tola, non? O tema dos CDs. Pero sí, tenemos os tres formatos. Menos pendrive, temos de todo. Pois na descripción van estar lógicamente as vosas redes, as vosas plataformas para escoitarvos digitalmente e tamén o Bandcamp, onde tamén se pode escoitar, onde se pode adquirir, e vou facer un alegato tamén a favor de Bandcamp como plataforma na que comprar cousas, primeiro porque, bueno, ahora creo que hasta agosto ou setembro non vai a volver a ver un Benres de Bandcamp destes días que todo vai para os grupos, creo que vai tardar un pouco en volver, pero bueno, hai eses Benres nos cales todo o beneficio vai para os grupos, Para as bandas. e aínda con todo que é un sitio onde se pode apoiar moi ben aos vosos proxectos, onde a xente pode comprarlo polo precio que se poñen ou polo precio mínimo que hai, pero tamén se pode, se quere, se pode pagar máis cantidade e aportar, é algo descoñecido para a xente que non anda moi metida no mundo, e a mí me gusta darlle un pouco tamén, ahora que o nomeamos, pois ese valor a un lugar que creo que a priori polo que eu sei é moito máis amable cas bandas do que son outras plataformas. Sí, aparte, para nós, a verdade é que no anterior disco que funcionou moi ben en xeral, porque as ventas de físico foron bastante importantes, e a movida é que nos, co tema do COVID, no anterior disco, tivemos a mala sorte de editalo a finais de 2019, comenzamos a presentalo no 2020, bueno, chegou o COVID e demais. Como tardamos moitísimo en volver a tocar, o primeiro concerto que demos creo que foi, non sei se foi no verán ou finais do verán de 2021 ou algo así. Como non tiñamos nada que facer, estábamos a, entre comillas, perder o tempo, non? Ese tempo promocional que tiñamos para presentar o disco, darnos a coñecer, pois fixemos un directo, un falso directo nunha sala de aquí, da zona Mos, que é a Sala Rebullón, bastante coñecida, Sí. unha das mellores salas de Galiza, con diferencia, e aparte unha xente encantadora que sempre nos apoiou, sempre nos axudou moitísimo a banda e a todas as bandas que pasan por ali.
e nos deixaron gravar na sala o concerto, e logo fixemos, bueno, non foi unha transmisión en directo, foi unha falsa transmisión en directo, no? Pero fixemos esa transmisión en streaming do concerto a través de Bandcamp, e a propia Bandcamp, os editores de Bandcamp escolleronos como mellor streaming do mes de, non sei se de xullo ou agosto ou así, dese ano, e puxémonos en portada de Bandcamp. O trato foi moi bo. Sí que é certo que, bueno, Bandcamp agora mesmo xa pasou por varias mans, como que o mercou unha empresa, logo vendeu a outra. Internamente sabemos que, bueno, ou así cousiñas feas cos empregados e demais, que, bueno, temas de negocios e demais, pero sigue sendo o mellor apoio para os músicos. A diferencia, bueno, por números, para que a xente que non sabe, un vinilo, o novo vinilo de Mano de Piedra, 20 euros. Vendemos 5 vinilos, 100 euros, vale? Os números de Mano de Piedra en digital, en streaming, en todas as plataformas, todos os discos de Mano de Piedra están absolutamente todas as plataformas de streaming, as gratuitas, as de pago, todas. Temos agora mesmo un montante acumulado dende 2000, finais do 2017, que sacamos o primeiro EP, de, vas flipar, $98. Entón, para que a xente se dé conta, Lo dejo, chao. o streaming non dá de comer No. as bandas pequenas, non nos dá nada. No. Sí que é certo que nos axuda a que nos escoiten en Memphis, que sei, en Rusia, Sí, a que ides a China, tocar Japón. ides a un Sí. festival a Valencia ou tal, e a xente pode saber quen sodes, se pode acudir ou ides a unha sala e neso temos axuda. ese alcance, esa axuda, pero a banda en sí necesita cartos, es que é imposible, non, os cartos fan falta. Levamos gastado neste último disco moitísimos miles de euros, pero bueno, tamén o merece, e o resultado é mellor do que esperábamos, pero, joder, é que o streaming non dá cartos. A nós non nos dá cartos. Pois que 6 anos, 7 anos, 100 euros, ou 90 e pico dólares, que nin siquiera son 100 euros, e agora con vender 5 vinilos xa sacamos 100 euros. O sea que... Hay una cosa muy buena de Bandcamp, que tiene un botoncito que pone contacto. Ese contacto normalmente es enviar un mensaje. Ese mensaje normalmente va al creador de esa página, y normalmente es el propio músico. Yo me he llevado unas sorpresas increíbles, porque Bandcamp es una plataforma muy orientada a nuevos artistas y cosas así, o medio desconocidos, pero realmente funciona tan bien que luego, cuando ya son un poco reconocidos, siguen ahí porque son fieles. Y nosotros seguiremos siendo fieles. Y cuando yo contacto con algún grupo que me flipa y le digo, quiero comprarme tu vinilo, pero resulta que tu vinilo vale 20 euros y los gastos de envío valen 80, pues digo, tío, no te lo compro porque esto es una tomadura de pelo, yo no sé dónde viene este vinilo. Entonces envío un contacto para ver si tienen, oye, tenéis un sello o algo por aquí cercano, y me responden los propios músicos. Y eso es flipar. De repente es un trato de tú a tú que flipas. Y a veces pues dicen, pues espera porque hay un sello europeo, que tal, que no sé qué, o mira, dame tu dirección y te lo envío, y yo qué sé, enviarlo desde Estados Unidos, pues son, yo qué sé, pues $10, pues ya está, pues $10 y toma, te lo regalo. Sí. Y es un rollo que un par de veces que envié mensajes y hay un contacto ahí muy guay, porque al final no te esperas que te responda uno de los músicos, y es el caso. Que guai, que Está guai. muy curioso eso, está guay. Dicías tamén que se pode adquirir nos concertos, falábamos antes de que hai xira por diante. Cales son as datas que xa se coñecen, ou cales son as datas que veñen próximamente, para que a xente sepa? E eu, que vos tiven aquí na Coruña, e xustamente ese fin de semana eu estaba en Vilalba e non puiden acudir, pois tamén para min, pois para saber a ver se me vai coincidir algún outro sitio no que poida ir. Pois vasme permitir buscalo porque non mo sei de verdade. Mira, el día 23, que es el viernes que Sí, a viene, semana que ven. estamos en Madrid, sala Starling. La semana siguiente, que es la semana 30, viernes 30, estamos Viernes en 30. Cambados. Crazy. Crazy. El día 8 sábado 8 de junio, estamos en Gijón, en el Bola 8. 7, sábado 7, vale. Y hasta aquí puedo leer. No me acuerdo de más. O venres 13 de xuño estamos en Tomiño, na Cabana.
está sen anunciar, pero bueno, supoño que se anunciará en breve. O venres 27 de xuño estamos en Seixas. Seixas é un pobo moi perto de Camiña, en Portugal, na fronteira con Galicia. Estaremos aí con Solofa Nubis, a banda portuguesa moi boa tamén, moi recomendable. E logo ese mesmo fin de o domingo estaremos en Ovar, en Portugal, xa máis de cara ao interior, tamén ali tocando. A fin de seguinte, o 4 e 5, estaremos nun novo festival galego, que é o Fumega Fest, en Betanzos, que ten É verdad, sí, increíble. que vin outro día o cartel. No Parque do Pasatempo, aparte un sitio precioso, e a organización ten pinta que vai ser todo brutal. E a xente Ese es un festival al que no hay que tener dudas. Hay que ir todo Cristo. Porque luego pasa lo que pasa. Te enteras a toro pasado de, no lo vuelven a hacer. ¿Cómo no lo van a hacer? Claro que no lo hacen. Non Si hai van resposta. 3 personas, esto es un festival en mayúsculas. Y hay que ir como zumbaos allí a eso. Y punto, y a comprar, y a gastar, a beber cerveza, a gastar, a comprar discos de mano de piedra como si fueran como churros. Porque esto tiene que repetirse, tiene que haber más cosas, si no, pues no sé, no, luego se quejan, no, es que aquí nadie hace nada. Hombre, pues si lo hacen y no vas, pues Tal cual. carajo, pues, Tal cual. Un pouco a filosofía, aparte da filosofía un pouco do festival, a persona que organiza, bueno, das persoas da produtora que organiza, coñecido noso, músico de Bueu, Adri, que bueno, está moi apegado a estes estilos musicais, que sabe de que vai todo o tema, ¿no? Moi fan destas movidas. Un pouco a filosofía do festival, un pouco que os espectáculos das bandas sexan o que a banda queira, non o que o horario mega hiperapretado dun macrofestival permita. Entón, cada banda tocará o que queira, son poucas bandas, un único escenario, é imposible que te perdas as bandas, non tens que facer a quiniela para poder ver a banda que tal, a banda que cual. Entón, ese é un formato ideal, respeto de cara ao músico e de cara ao público. É que dicir ahora unha cousa moi importante, non? Porque é certo que se fala moito de o estado do rock, o estado do heavy, o estado da música que facedes vos en xeral, non? Que non hai festivales, si hai festivales, si hai eventos e salas que apostan por grupos como a vos. Que pasa? Que lóxicamente isto é unha realidade. A industria musical é unha mierda, moita xente busca o beneficio por riba do placer do público, do placer dos músicos, pero o certo é que hai moitos proxectos máis pequeniños, moitos proxectos que pode haber alguna produtora un poquinho máis grande por detrás, pero proxectos que custa sacalos adiante. E é certo, ahora se fai este festival. Se de repente a venta de entradas cada día son 300 entradas, non sei canto aforo hai, pero polo que sei pola zona e por un evento que fixeron o ano pasado ali, creo que entra un número alto de xente, pero se venden 100 entradas solas, claro, se fala esta edición, se fai, porque a veces até se poden cancelar, e non se vai facer nunca máis. E o que toca, home, se non podes ir, porque non se pode, xa está. Pero xente que poida ir, joder, hai que acudir para que poida volver todo ou seguir funcionando ben, porque ao final é jodido tocar, é jodido que teñades festivales onde poder tocar, xa que se fai xa que se aposta por xente como a vos de aquí, pois coño, pois acudir e aparte creo que vin, non me lembro os precios, pero tampouco era nada caro ni nada Pero que abonos excesivo. son 45 euros, algo así, que por un pouco No, máis tes era algo servicios, económico y hay grupos sí. que viene Dune, que creo que es el Dune, único concierto que Psychonaut, hacen Green en Left. España. Son En la bandas península, que, creo. aparte, é un cartaz que son bandas difíciles de ver na península. Non é a típica banda que está constantemente todos os veráns pasando por aquí, ou que respeto que a xente que ir a ver 1000 veces a, eu que sei, a Gojira, que pasan moi a miúdo aquí, que son veciños, son franceses, unha bandaza, que veñan case sempre a todos os festivais de verán. Bueno, sí, é respetable que queiras velos, pero, hostia, hai bandas que case nunca pasan por aquí, porque son bandas que non son tan grandes, non teñen tantos medios e non poden permitirse estou mirando, xiras. o abono costa agora mismo, con gastos de xestión incluídos, 47 pavos. Está Dune, Greenleaf, Psychonaut, Mohamed Sad, Monkey 3, Exactions, Mano de Piedra, Caltesone, que os puiden ver, me mola moitísimo a súa proposta, os vin en directo nun festival de barbudos que organizamos varios en Santiago
no Monte do Gozo, isto é totalmente certo, un festival de barbudos solidario que organizamos. Tocaron eles ali e me molou moito a súa proposta, despois tamén os vin un pouquiño aquí na Coruña na Disfrutona fai un tempo. E joder, non me parece, son 8 bandas, 47 pavos, 60 por riba o que decides. Cada banda vai poder tocar o que queiras en esa presión de solo hai a primeira, como sois os locales menos coñecidos, tocades media hora. No, xa e eso, pois, oxe, non hai máis, non hai máis. O sea, hai que acudir sí ou sí. A mí, a mí me dolería en el alma que solo se hiciera este año. Si se hace solo un año, sé quién es el culpable. Y voy a ir por toda Galicia cogiendo a toda la gente y dándole unos azotes. Porque la culpa es del que no va. Del que no va hombre, a ella que estás allí, vamos a unas cervecitas, lo que sea, yo que sé, no lo sé, algo con sentidinho, Sí, está claro. apoyar, sí. Pero, efectivamente, y tampoco es un rollo de, no, es que justo estos grupos no me flipan. Mira, te lo vas a pasar que te cagas. E aparte dunha cousa, vos dicíades, vos sodes unha banda de directo. Eu sempre defenderei que hai que ver a música en directo para valorarlo ao 100%. Me refiro, home, Nosotros somos un grupo de directo, olvídate. eu vexo deste cartel e si que hai algún nome que eu non escoito. Non me chama moito, pero vou ir a verlo en directo. Vou ir a verlo en directo, porque en directo igual me flipa. Es otro espectáculo, es que cambia la cosa, es otro espectáculo. Y a la inversa pasa, por desgracia, también mucho. Vaya discazo y vaya porquería de directo, porque no eres capaz de llevar esto al directo porque tienes una orquesta detrás y esto es inviable. O no lo haces bien, o eres un paquete, o cantas como el culo, no lo sé. Pero hay mucha producción detrás. Nosotros, el 99,9% de lo que es el disco, es un ensayo nuestro. Sí que obviamente pues alguna guitarra la doblamos, hacemos algo más, pero no es nada que te reviente la cabeza ni nada. Somos muy fiel desde el principio del grupo, de lo que hacemos en directo, es lo que hacemos en el local de ensayo. No hacemos muchos artistadas. Igual algún concepto específico para festivales y cosas así, pues tratamos de hacer alguna sorpresita, alguna cosa tal. Pero no, las voces son las nuestras, los coros, todo tal, ¿no? Y ahí obviamente hay ese sentimiento que lo ves y es lo que atrae también. Por aquí, Nos lo estamos pasando fenomenal, entonces pues, tú también. por aquí Pues espero. viñeron fai un tempo unha banda de muros como son Contusión Colérica e falaban tamén dicían, non somos de directo, non somos de tal, o que está subido en Spotify non é o mellor, e viñeron aquí a tocar a Coruña, a Mardi Gras, fun cun colega, e dicíame o colega, que yo dixo a eles ali ao acabar o concerto, dicíame o colega, voy porque me dices tú que vaya, tal, voy contigo, pero é que escoiteiros en Spotify, ai, que non me mola nada, non sei eu, tío, eles me dixeron que son banda de directo, vamos a ver, no, pero vamos. Acabou o concerto, bueno, xa antes de acabar o concerto me dicía, joder, Daniel, como sonan en directo, que guapo, tal. E é verdade, ti escutas o seu disco en Spotify e podes dicir, que flow. E ves o directo e dis ti, neno, cando vos poida ver outra vez, vou a ir. E pasoume tamén con outras bandas, que es así que non vou a nomear, de que escoitas, non? Xa non que pasan por aquí, senón en xeral, que escoitas e tal, e escoitas. Sí, suelta. No me meten fregados. Non é necesario. Non é necesario. Igual, cando peche todo, igual digo. No, pero sí que escoitas, isto é verdade, con bandas moi coñecidas, que está todo ultra producido, porque ao final o estudio te permite meter baterías que non nin sequera tocas ti a batería, baixos que non tocas ti, podes toquetear a voz, podes facer todo. E o que dixeste agora, joder, home, entendo que todo o mundo quere sonar ben en Spotify e quere gañar xente con couso, pero se ti podes facer algo, fai o que vas facer da forma máis perfecta posible, porque pois vai pasar eso. A mí igual me dá igual que non sexa tan parecido ao disco, pero se de repente vas ali e dis ti, hostia, que me meten aquí uns solos de guitarra, unhas movidas, e depois ves a persona que toca a guitarra e dis ti non eres o que grabaches o disco. Non fixeches nada, porque non é que teñas un mal día, é que non estás atinando nada, joder, acerca a realidade. Para mí eso tiene un nombre muy negativo. Y creo que lo entendemos todos. Sí. Para mí eso es un fraude. Sí, un fraude total. Tal cual. Entonces, bueno,
Habrá alguno que trabaja así, porque también es verdad que una cosa es lo que tú haces en un local de ensayo y grabar un disco es otra cosa. Grabar un disco lo puedes hacer como si fuera un local de ensayo, que sea lo más directo y fiel a tu música, bueno, a tu música, a lo que tú haces como Sí, grupo. Nosotros, esa premisa es importante. Ujú. Te digo, yo como guitarrista, a lo mejor creo que hay 10 guitarras que he usado diferentes para varios temas y se han metido un trocito aquí, otro allá, otro tal, no sé qué, y al final, obviamente, yo no tengo 8 brazos, pero no te das cuenta en no, claro, directo, pero no eso te xa, das cuenta. esas cosillas, eses truquiños, esas cosas, é distinto ao que estamos a falar, lóxicamente. Sí, sí, sí. Correcto, Lóxicamente, correcto. podes, Es otro formato. claro, podes acompañar, e moitas veces tamén hai proxectos que gravan cunha banda, despois van en directo e en vez de ser todo, pois levan un formato trío, levan un formato acústico. Ujú. Eso xa é distinto. E eu sei de proxectos Correcto, galegos, por exemplo, que meten unha gaita ou meten un violín ou meten algunha cousa por detrás que lles gusta, e claro, despois, como perfecto, non hai para pagar a banda, perfecto, porque non o es una levan. cosa, claro, pero porque es una cosa específica para el disco de estudio. Claro, eso é Perfecto. distinto. Nosotros hemos No, metido piano. unha colaboración ou algún Nosotros hemos metido. ensayo con ela. Correcto. Sí, sí, Perfecto. sí. Eso es perfecto. Yo eso obviamente lo acepto, pero no lo que tú dices, Sí, que sí, de sí. repente te hagas un solo infernal y que sea algo editado o atrapallado. O lo que sea. Si lo hace otra persona, pues pues mira, pues esto lo hizo Claro, fulanito y marcas súper eso guay. Pero como yo unha en directo colabo. pues hago lo que puedo. Claro, Claro, ahí marcas está. como unha Pero colabo, eso lo dejas bien clarito. que hai artistas que eso, meten a violinistas ou meten a guitarristas, pois, oye, pois colaborou o guitarrista e tal. Mm. Perfecto, pois para diante. Voy a poner el cargador, que esto se me va a cargar. Vale, pois, mira, mentre vais poñer o cargador, vou preparando xa para ir pechando a charla, que vos dixera a vos, digo, vos vou roubar unha horiña, xa vamos pola hora e media de charla, pero bueno, por ir Ni poñendo un nos pouco enteramos, eh. o peche, porque a vos vos gusta falar e a min me gusta tamén falar. Ahora vamos a entrar na parte xa final desta conversa, que son un pouco xa, estamos tocando temas da banda, estamos tocando temas xerais, pero isto xa é un pouco para coñecervos a vos, vou facer, explicándolle a xente, ahora cando veña Nano yo volvería a dicir, pero que para coñecervos, e sobre todo unha parte final, prepárate, Fran, porque sodes dous, solo da banda agora, pero ides responder por toda a banda, e vamos a saber se Mano de Piedra é unha banda chea de psicópatas ou é unha banda chea de xente máis normal. Hostia. O sea, esto é... Interesante, interesante. Esto, Psicoanálisis. sí, aparte un psicoanálisis que ten base científica. O sea, ides a escutar e vais a decir, vaya mierda, no, no, hai base científica. O sea, hai unha base importante. Hai unha base importante de estudios que eu paguei, todos os cartos que non teño paguei para facer estudios, eh? O sea, isto é totalmente cierto. Está ben, está ben, está ben. Isto é totalmente cierto. Que intriga, que intriga, que intriga. Pero ahora cando veña non explicarei mellor, é que estou facendo, sei por que fago tamén un pouco tempo, porque non quero editar, o sea, non quero cortar. Entón, así falo eu, enchemos este momento mentras non ven el. Non, se queres aproveitar para falar de algo máis do disco ou calquera cousa, dispara, non sei se queres. Que queres dicir? Que queres dicir? Eu que sei, eu podería decir, por exemplo, algo que non apenas falamos que me parece un punto importantísimo para unha banda e para un disco, o papel do produtor. Certo, que últimamente nas últimas conversas con Mondra, con Falla, por exemplo, as últimas dos conversas publicadas, falamos do produtor, no seu caso era Heavy e nos centramos moito neso. Hoxe, de feito, fixen unha conversa que non podo dicir con quen aquí públicamente, porque isto salir antes de que salga a revista de Mundo Sonoro, pero tamén centramos na figura do produtor, e é certo que non me achedes antes e non falamos del, así que xa que sacas o tema, pois sí que me parece interesante, porque o mismo que non temos en conta moitas veces os baixistas e os bateras, como non falábamos antes, moitas veces a figura do produtor, para ben ou para mal, non se ten en conta moitas veces, e o certo é que dentro que estamos a falar agora desta grabación, desto de ser o máis reales posibles, influe moitas veces o produtor, e igual que hai que ter amizade entre a xente da banda, hai que ter tamén amizade e bo rollo, sobre todo, e camiñar tamén cara ao mesmo lado co produtor.
É case un máis da banda, non? Depende un pouco o tempo que leves traballando con el. Nós, como xa é o segundo disco que facemos con el, e xa Manolo, o primeiro guitarra da banda, que xa non está con nós, pero sí que el xa fixera disco anteriormente con el, bueno, eu coñezo personalmente de traballar xuntos no mundo do sonido e demais, pero sí que é unha figura para min indispensable para que axuda moito tamén a banda en xeral a cadar certos sons ou a mellorar certas cousas. Neste caso, nos levamos pois xa 2 discos traballando con Iago Lorenzo, que é un produtor de aquí, de galego, de aquí, de Pontevedra, de aquí perto, para que a xente lle sone. Iago xa fixo traballos con Agorafobia, Heredeiros da Cruz, creo que os dous últimos discos xa os fixo el. Traballa con moita xente de fora, e ten un nivel estratosférico agora mesmo. Bueno, o último disco da Phonic gravou e mestrou el, non fixo a parte de produción, pero sí que traballou na parte de enxeñería, a parte técnica. É un tipo no que podes confiar cegamente, o sea, é o que necesita unha banda que vale que nós temos as nosas ideas, pero, joder, ao leválas a cabo nunha grabación, hai que confiar nunha persona que teña un punto de vista de fora da banda, que nos chegue e nos diga, pois mira, rapaces, aquí sobra vos isto, aquí falta vos isto, respetar a súa opinión, evidentemente nunha opinión que non é a opinión verdadeira, non a definitiva, pero sí que é algo que hai que respetar. Se traballas con produtor xa sabes o que tens que facer, deixarte levar por unha persona que se supón que sabe do que fala. Neste caso, para nós é unha persona máis da banda, basicamente, porque nos axudou a ter 2 discazos que temos, o anterior e este, para nós, personalmente, e como unha persona que traballou no mundo da música, do sonido, como técnico, traballando nun estudio, flipo co traballo deste rapaz, de Iago. No es fácil llevar nuestro sonido a un estudio. Y lo hizo de una forma muy simple y bien, sin arreglos ni cosas raras. O sea, Traballo moi y él sinxelo, con él tiene, todo moi fácil. claro, es como una empresa. Él tiene, digamos, el 49% de las acciones de Mano de Piedra y nosotros el 51%. Pero lo que dice él, no es que vaya a misa, todavía tenemos un poco de margen de, oye, tío, Sí, esto te lo esto peleo. no, sí, Y te esto... escucha. Pero yo me fío, o sea, bueno, nosotros nos fiamos de él muy a ciegas. Claro, O sea, pocas cosas le he peleado y ha habido de todo. Normalmente me ha dicho, pues tenías razón, otras veces, pues pues no. la tenías tú, sin problema. O sea, me parece, no entendería hacer un disco sin él, la verdad. O sea, ni lo quiero pensar, É que porque claro, me estalla la cabeza. é que influen varias cousas. Unha, que sempre pasa tamén nas bandas, non? Falamos antes do proceso un pouco compositivo, a veces compós unha canción, a ter lista, a preparas, a gravas ti na tua casa esa grabación, un pouco esa maquetiña e tal, e despois non eres capaz de encontrar os puntos nos que esa guitarra que parece que te sona perfecta, despois ostras, que aquí eu daríalle máis protagonismo á batería ou eu quitaría esta ponte e faría desta outra maneira. Tal Esa cual. figura do produtor é importante para eso e despois o que dicías, non eu teño moi claro hai produtores moi bons, hai produtores moi bons que non poden traballar con todo o mundo porque non todo o mundo é capaz de levar un sonido a un resultado final que sexa óptimo e sobre todo entender, non? Porque ao final toquetear, gravar, facer, ter un equipo de grabación da hostia, un equipo onde todo se fai, tes un cartos e te fas un estudio da hostia. Pero ter esta sinerxia, non esta comprensión, ese saber, ese propoñer cousas que se van a xustar ao que queredes, que non vos vai a meter agora e dicir pois vamos a quitar todo e vamos a poñer unha base pregravada e vos a meter autotune, non. Vai a facer propostas que van ir acorde ao que faces e iso mola, Sí, que mola. Aparte, Iago é un musicazo que xa estuvo en moitas bandas galegas de rock, de metal, toca moi ben, ten un gustazo. Bueno, aparte é o guitarrista
guitarrista de emprestado ou non sei se da banda, pero toca con Agorafobia, se alguén ve a Agorafobia en directo, un dos guitarras é Iago. Vale. Ese rapaz, sí. Se sonan de algo de velas en directo. Sí. Iago. Vale. Bueno, aparte de ser o produtor, el primeiramente foi sempre o produtor delas, xa dende fai bastantes discos, pero logo chegou un momento que na banda que precisaban a un guitarrista, sumouse el como guitarrista. Pero el non é a banda, digamos, no? El sí que lles axuda moito ca produción, evidentemente, claro. Pero como músico é musicazo, ten un gusto brutal tocando, ten un coco e un oído que flipas. Xa sabe o que usar en cada momento, que amplificador usar, que guitarra usar, que previo usar, que non sei que. Ten unha bagaxe en riba que xa me gustaría a min, é unha pasada. Está traballando fora de España con moitísima xente, coñece a moitísima xente de Estados Unidos, de Reino Unido, xa lle fixo creo que un par de traballos ao guitarrista de Prodigy, está a un nivel estratosférico. O gallá se quede por aquí vivindo, non se nos marche, podemos seguir traballando con él, e que teña algo para nós, porque a verdade é que está bastante saturado de traballo, pero Mano de Piedra, o que actualmente non sería nada sen el, porque o que nos axudou moitísimo foi o anterior disco, porque gostou moitísimo, tivo unhas críticas moi boas, porque sona moi ben, o resultado do disco ten unha pegada brutal. Este novo disco, pois o mesmo, o resultado deste disco tamén foi gracias a él. As cancións son nosas, evidentemente, el non compuxo nada, pero sí que a man de decir este arranxo vai ir aquí, este arranxo vai ir así, vai estar máis alto, máis baixo, máis aquí, máis alá, pasaste vos de revolucións con tantas notas, quita notas, pon notas, esas cousiñas, esos detalles que ao final suman moitísimo, e o resultado final vamos, non se me ocurriría como Dinano, non se me ocurriría traballar para Mano de Piedra con outra persona. Pois aí queda esa importancia que agradezoche que me digas, porque sí que se me iba a preguntar, e queda aí esa importancia e eses créditos tamén para o seu traballo. E agora, vamos con esta parte final. Con dous bloques, unha que non é un bloque tan importante, simplemente é un bloque no que quero que me recomendedes bandas ou artistas que vos gusten. Creo que cada un de vos me recomende 3 proxectos, sexan a priori coñecidos ou non, simplemente 3 proxectos que vos estén gustando moito agora ou que sexan imprescindibles para vos. Así que esa é a primeira parte, e depois unha segunda parte que xa vos explicarei mellor, que vai a ser unha análise psicolóxica. Pero, primeira parte, proxectos que me queríades recomendar, aparte de, lóxicamente, que escoitar a Mano de Piedra, pero que outros proxectos me recomendaríades como necesarios para ter no meu radar, na miña lista? Al final solo habrá cenizas. El disco, el último que se sacaron, me parece increíble. Lodo se llama el disco. Si van por vuestra zona, o si no, moveros, ir a verlos. Claro, tíos ao lado, porque son da Coruña. Sí, ainda non os vi en directo, e de feito o traballo teño pendiente. O sea, pois teño un directazo. Teño pendiente de todo, o sea, os teño localizados, e recoñezo que todavía desas cousas que non me dá vida para poñer, pero mira, xa teño plan para hoxe pola noite, para poñerme antes de... Edu e Zalo aparte son uns amores de personas, son colegas, son uns amores de personas, pero fixeron aí, son dous, fixeron aí un combo brutal, está funcionando moi ben o proxecto. Creo que en breve xa van a por outro disco, xa van a gravar outro disco. A verdade é que si, eu coincido con Nano nese proxecto. E a ver, logo máis proxectos da casa, porque hai que tirar polos da casa, polo da terra. Hombre, algo que xa debería estar en boca de todos, e todo o mundo debería coñecer, a Phonic. Boísimo. Levan 30 anos dando o callo, crema gastando ingastables, esa xente que non parou de pelexar, están onde se merecen. Feito, os teño sí que deberíamos. Este sábado, para que como non sei se isto vai salir antes do sábado, sí, vai salir a posteriori, pero este sábado están aquí na Coruña, e eu confío en que o meu ombro me deixe acudir, e teño entradiña para ir a velos, que xa os puiden ver o ano pasado. Me parece, nunca os vi en directo, nunca me coincidira, e me parece que tamén, joder, está moi guapo que fan, a verdade. Son un auténtico pepino en directo, unha pasada.
a tralla que meten. Bueno, teñen eso, 30 anos en riba, co mesmo proxecto, apostando constantemente co mesmo proxecto, e xa teñen todo tan tremendamente rodado, levan un técnico de son increíble, que é Pancho Suárez, que ten aquí, que traballa aquí nun estudio de Vigo, que é un pedazo de crack, que fai sonar a banda unha cousa tola. E, bueno, logo, eles son musicazos, Vale. E agora, Entón, xa o peche. Xa o final, veña, vai. que esta análisis psicolóxica que vai a definir Agárdense los machos. a mano de piedra, vale. Vos vai a parecer unha gilipollez e efectivamente unha absurdez absoluta, vale? Pero é unha análisis psicolóxica que eu contratei a estudios a universidades tan prestixiosas como precisamente a de Betanzos, que nomeábamos antes Betanzos, pois contratei ali, a Universidade de Mos tamén contratei, a das Illas Cíes tamén increíble, esa costume un pouco máis cara, pero tamén fixe ali Home, hai que o pillar o estudio barco, porque cachas. e me deron o resultado destas preguntas que vos vou facer e que según o que respostedes vai a definir se sodes psicópatas ou non. Ides a responder individualmente, pero despois vai haber o resultado de mano de piedra como banda psicópata ou non. Primeira pregunta, e atención, porque son 3 bloques de preguntas, vale? 3 bloques de preguntas, e ca primeira pregunta xe de saber que gilipollez é esta, efectivamente. Por qué? Tamén vou explicar unha cousa que... por que fago isto? Porque eu me gusta copiar a xente, vale? Eu digo, vou facer o que foi outra xente. Entón, Broncano ten as súas preguntas típicas en la revuelta, na resistencia. Claro, el pregunta por sexo, Cantos cartos hai non no vos vou banco? preguntar por sexo, porque se me respondedes moito, eu vou dicir, me afundo esto na Mentira. mierda. No, vou dicir, estou peor de lo que pensaba, porque me sei dicir, eu vou dicir, joder, estou peor eu do que pensaba, e os cartos, o que falábamos antes, pois preguntarvos a vos por cartos, pois claro, é un pouco tamén dicir, igual aí vos afundo a merda os que vides por aquí. Entón, eu se preguntas non as fago, pero preferín ir a algo máis profundo como é isto. Así que, primeiro bloque de pregunta, primeira pregunta, tedes que cenar. Aparte agora ven guai pola hora que son, e na casa única e exclusivamente tedes cereales con leite. Vale? Entón, tedes a opción de cenar cereales con leite ou baixar ao bar, restaurante, onde vos van facer a vosa comida favorita, a que máis vos gusta, pero con 2 condicionantes. Un, que tedes que ir e volver, baixo unha chuvia torrencial e comelo na casa. E ademais, o restaurante ten unhas condicións higiénicas un pouco cuestionables, por así dicilo. Que preferides? Cereales con leche. Cereales con leite, sí. Vale, e que vai Moi primeiro? pragmático. Que vai primeiro? A leite ou os cereales? Los cereales. Leite. Dios. Por que un e por que outro? Yo he hecho primero los cereales hasta un nivel y luego los relleno con la leche. Y aparte es que si no van flotando ahí. No, así ya sé dónde tiene que ir la leche. Y aparte es lo que voy a comer, cereales. La leche como que es algo que me ayuda a empujarlos ahí, ¿no? De toda la Eu, a vida. ver, Pero se hace al revés eso. Alguien echa estoy yo loco. Vote sacar a miña razón nutricional. Bueno, son vegano, non tomo leite de vaca, entón a leite que normalmente consumo leite de soia, que é unha fonte de proteína. Entón o que máis me interesa é a proteína, realmente. Entón o que boto o leite ben e logo boto por riba, bueno, cereales neste caso non, pero boto pois copos de avena, por exemplo, boto por riba, bueno, perdón, entre medias vai o colacao. O sea, leite de soia, colacao, e logo os copos de avena, logo espero un ratiño a que ablanden e que afundan un pouco, e veña, para diante. E engado, según vou rematando así cos copos, vou engadindo, e vou así, con calma. Vale. Desayuno tranquilo. Aí queda a resposta, despois vos explicarei cal é, non según o que digo, senón o que digo os estudios, cal é a resposta correcta. Siguiente, vale. Siguiente cuestión. Quedades un día a xente da banda, quedades cos colegas ou o que sexa, pedides unhas pizzas, non, pa cenar, sobran uns anaquiños, saides de festa, sei que nano vais a tomar unhas cuantas bebidas espirituosas,
no seu caso, Correcto. teño claro que eso vai a ser así, entón, claro, toma... Nano solo non, xa te digo. Pero... Pero no seu caso xa me quedou moi claro, el sabe que sí, pero bueno, todas as súas bebidas espirituosas volvedes de madrugada ou a primeira hora da mañá, non? Que, bueno, depende de como se dá. E sempre, é certo que o xeo, moitas veces, non? Ou o zumo de cebada, dá un pouco de fame, non? Cando un toma uns cuantos e volves así esas horas, e tes como un pouco de gusa. Contemplades, primeira pregunta este bloque, contemplades eses cachos de pizza que sobraron da noite anterior como válidas para comer? Por Hostia, supuesto. pizza Por fría é supuesto. unha delicia, tío. Hai, Hombre, no es una delicia, pero está bien. aí A mí vou, encanta. fría ou quente? Fría. O sea, se chegas de festa e tes fame, xa non me poño a quentar. Fría. Nano? Es que depende de... Te tengo que dar una respuesta, ¿no? Fría. Pero nalgún momento a contemplas quentar? Sí. E Todo onde? depende del De cómo, megacenatrón que llegue. ¿Cómo de llegue cómo a chegues casa? a casa. Pero onde a Evidentemente. quentarías? Estamos a falar ¿Cómo? Onde a quentarías esa pizza? En el micro. Eu non, que sería nunha tixola con No, unha tapiña. no, sí, bueno, sí. Que te ven a En el masa por horno, en el debaixo e horno, que a tapiña en el sobaco. colla Me la calor pongo por en el riba sobaco. que o queixo Nada, volva a coller un eso pouco se desa calienta un poco. consistencia. Vale, vale. Aí queda a resposta. Despois tamén, pois... A ver se non te jodemos o invento, que estamos a dar unhas respostas así No, un pouco de elaboradas. feito, Claro. estades a movida é que hai un contraste moi claro entre os dous e hai unha persona que agora mesmo ten un nivel de psicopatía do 70%. Xa vos adianto. Maravilla. E creo que xa sabe que é. Creo que xa sabe que é. Último bloque de preguntas. Tortilla de patacas. Con cebola ou sin cebola? Primeira pregunta. Con cebolla, con cebolla. O sí ou sí. Ahí soy muy racista. Si é sin cebola, non a comerías. Me Sí, la como pero también, sí. se hai fame, sí, joder, hai que comer. Vale, O palleiro non se fai sin Y me palla. gusta, pero con cebolla me gusta más. Sí, con vale. cebola, con cebola. Botaríalle a maiores chourizo, pementos, queixo, algunha cousa máis ou a preferides máis clásica? Más clásica. A min gustame clásica, pero se me poñen en diante unha con engadidos, non. Eu son debo comer e debo beber. É o que hai. E última Ainda que sexa pregunta. vegano. Tortilla estilo Betanzos, que Sí. creo que ides ter que comer esa sí ou sí cando vayades Bueno, ali ao festival, ou máis mazacote? estilo Betanzos. Estilo Betanzos, Betanzos. sen dúbida. Vale, pois se mantén esa puntuación de 70% de psicopatía e como a xente que xa viu máis conversas da miña canle sabe que Nano é a persona psicópata ahora mismo de mano de piedra da xente que está aquí presente e vou explicar por qué. Eu respeto que todo o mundo coma as cousas como son, pero os estudios din que os cereais con leite son unha boa cena, aí coincides os dous, pero sempre hai que botar primeiro a leite, porque ti vas botar os cereales, pouquiño a pouco, vas poder comer un pouco crujientillos, vas regular mellor, porque senón non regulas tan ben a cantidad de cereales que comes e a cantidad de leite que vas a tomar. Non o digo eu, o digo os estudios, Pues esa gente está muy mal de la cabeza. Escucharme todo. Muy mal de la cabeza. Hay que echar los cereales, primero los cereales, hombre, no hagáis caso a esos estudios. Primero los cereales y luego le echas la leche, coño. ¿Qué es eso de hacerlos al revés? Pues ahora sí que me enfadé. Pois espérate, te vas a enfadar máis. Te vas a enfadar máis porque no caso da pizza, lóxicamente a pizza sempre é un sí. Se non hai pizza, pois calquera outra comida que haxa que sobrase do día anterior, pero neste caso é pizza. A pizza hai que comerla fría. Por unha razón. Se pode quentar nunha tixola ou se pode quentar no forno. Pero, a quentar no microondas, e de verdade, Nano, ti me estás... Mírame a los ojos. No, no. De barbudo, lo sé, de barbudo, que es de un barbudo chicle. de barba grande a barbudo de barba tamén máis ou menos grande. Vas comer chicle. O sea, de verdade, Sí. tes tanta fame como para comer chicle. Sí, sí. O sea, vamos a ver, si yo llego a casa, vamos a poner una situación, yo llego a casa de salir por la noche y llego y tengo hambre,
y digo, vale, ¿puedo comerme esta pizza roñosa, fría, o me la puedo comer roñosa pero calentita? La prefiero calentita, pero normalmente no me da la olla y me la como fría. La situación es la que es. Pero si tengo una lucidez, hombre, prefiero calentarla. Que sí, que el microondas que es una mierda. Y yo sé, vamos. O da lucidez, permíteme que o dubide, con todo o respeto e cariño, pero non sei. Entendemos la vida de formas diferentes. Es lo bonito del Pero mestizaje, de la fusión. como digo sempre, cando a xente me rebate e me di, non, isto hai que facelo psicópata, sí, pero orgulloso de selo. E eso é unha maravilla. Correcto. E eso é Porque unha lo de los maravilla. cereales no te E lo xa o comes. sabíamos todos, xa o La sabíamos pizza sí, todos. Non había pero dúbida. sí. Y os voy a matar a todos, desgraciados. Pois hai A que todos los que echan primero la leche. Pois, cando nos vexamos nun concerto ou nun festival, se non debe tanto, se non se me complica a vida por circunstancias e teño mil movidas, ali estarei, levareite cereales con leite e diante túa botarei primeiro a leite para que me mates, pero con máis ganas incluso. Pues es muy probable, también te tiraré una pizza recién calentada con el micro, E pero bueno, despois nos tomamos unhas cervezas e aí xa todo sabe, e aí xa E perfecto, xa está. aí non hai todo Solucionado. non correcto, hai dúbida. Solucionado. todo Bueno, correcto. espérate, última pregunta esta non ten resposta, pero ven moi guai para agora e vou añadila no test. Se a única cerveza que queda está quente, a beberías ou prefires deixar de beber? Por supuesto que me la bebo. Evidentemente hai que bebela. Seré el mayor No, psicópata no, del no, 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 planeta, pero no, no, seré no. el psicópata más No, feliz no, aquí tomando. aquí a resposta adecuada, seguramente os Oh, estudios digan que hai que tomala quente. Punto, non hai máis. Hai que tomala. É o que mera hai. supervivencia. Home, Cambia un pouco o eu sabor, pero digo unha é cousa, cervexa. eu no o día do apagón fun a un bar despois puideron conectar as neveras a un equipo electrógeno destes volveron a enfriar, pero se estaban quentando as cervezas e ali estábamos todos cerveza para dentro porque E non pasou Eso, nada. non se podía pasó en toda la península. non, non, Pasó en se, toda la non se península. podía romper a cadea de frío. Entón había que se poñía quente, pois había que bebela. Rapaces, mil gracias por vir por aquí. Aí quedan esas datas para que en vos queira e poida ver en directo. Van a estar as vosas redes, como dicía, para estar atentos de todos os concertos. Vai quedar o Spotify, o Bandcamp para poder comprar os vinilos, para poder aportar a que o grupo poida seguir existindo, para poder escoitarvos e disfrutarvos en calquera lugar e sobre todo para que a xente vos poida dar eso que falábamos, ese cariño, pois que vos manden tamén mensaxiños de oye, vos descubrí, me mola a vosa música, oxalá poder vervos, que o fagan e aí estará. Para min foi un placer. Dixéravos Igualmente. unha hora de charla, chegamos case as 2 horas e eso pasa no meu caso cando de verdade estou a gusto, así que espero que no voso caso fose igual. Vou facer, eu sempre fago, sempre digo, non, os últimos momentos son para vos, non, porque sempre ao final fago unha pequeniña despedida eu, pero deixo vos agora para que digades o que queirades antes de pechar esta conversa. Muchas Nada, por favor. gracias, Daniel. Muchas gracias. Esperamos verte a ti y a más gente en los conciertos, poder hablar con todos vosotros, si os gusta o si no os gusta o lo que sea, y echarnos unas risas y pasarlo bien. Pero bueno, me gustaría verte por ahí en algún bolo y tomarnos algo y pasarlo bien. Muchas gracias por contar con nosotros. O dito, Dani, moi agradecidos de verdade pola oportunidade, pena que, bueno, que non deu para que se conectasen os outros compis, pero, bueno, gracias de toda a banda e o que dicen animamos a toda a xente que escoite que sexa en Spotify e non gañemos un can, pero que escoite o disco, que o desfrute porque está feito para que a xente poida desfrutalo, que faga sentir cousas, bueno, que se nos poden apoiar, que nos apoyen, se poden vir a vernos, que nos veñan a falar, que tomaremos birra quente, cereais antes ou despois da leite, da igual, o que sexa. Pero Primero que o es la pasaremos ben. cerveza y luego los cereales o... Eso hai que mirar tamén. Bueno, eso según que horas tamén pode ser que haxa primeiro cerveza e depois botes cereales en riba. Eso, ou ao revés. É posible. Eso pode ser. Pois mira, Moitísimas gracias. o dos memes que faltan o solucionamos moi fácil. Próximamente facemos outra segunda conversa despois do verán ou en calquera momento que veñan eles. É algo máis seguro que
que imos para olar e novamente agradecervos a vos por ter vido por aquí, a toda a xente que puidese ver esta conversa, que estén atentos ao que se vai vir agora. Estamos encarando o final de tempada, non quedan moitas, pero quedan conversas todavía por diante e hai cousiñas aí moi interesantes que creo que poden gustar desta cuarta tempada que, como dicía ao principio, está quedando moi guai e sobre todo a vos e a xente. A vida sen música se pode vivir, se non hai música, pois home, pode seguir adiante porque hai comida e bebida e os nutrientes van entrar no corpo e vas a seguir no día a día, pero é unha puta mierda. Así que xente, onde nos vamos a Totalmente. ver? Onde haxa música e sobre todo onde haxa música en directo tan boa como a de Mano de Piedra. Vémonos na siguiente, xente. Chao, chao. Gracias, Dani. Muchas gracias. Hasta luego. Hasta luego.